Boas tardes a todos e iniciamos a sesión plenaria deste día co seguinte orden do día. O seguinte orden do día. O primeiro punto é a aprobación das actas das sesións anteriores de data 15 de xuño de 2019, 5 de xullo de 2019, 12 de xullo de 2019 e 14 de agosto de 2019. Algún tema a tratar? Non. Bueno, pasamos ao seguinte punto, que é o expediente número 544/2017, que é a delegación de diversas competencias tributarias na Diputación Provincial. Ahorita se paga. Expediente 544/2017 da delegación de diversas competencias tributarias na Diputación Provincial. O 24 de abril de 2017 a Tesoureira emiteu un informe propoñendo a delegación a Diputación Provincial da Coruña dos recursos tributarios xestionados naquelas datas polo recaudador privado facendo uso da posibilidade prevista na lei. En varias ocasións a Alcaldía someteu a citada proposta de delegación da xestión recaudatoria no ente provincial. A proposta foi dictaminada en principio pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais na sesión de 2 de maio de 2017 e que o Pleno da Corporación deixou sobre a mesa na sesión do 5 de maio de 2017. Foi sometida tamén ao Pleno na sesión do 7 de julio de 2017, na que non se acadou a maioría de votos precisos para aprobar a delegación. De novo sometida á sesión do Pleno da Corporación o 16 de abril de 2018, na que non se acadou a maioría de votos precisos para aprobar a delegación, en a sesión do Pleno da Corporación do 22 de outubro de 2018, na que non se acadou a maioría dos votos precisos. Dende o 1 de xaneiro de 2018, as tarefas de cobro do imposto de vehículos, tasas de lixo e vaos realízanse directamente no Concello por parte do único funcionario administrativo formalmente adscrito ao Departamento de Tesourería, que dende outubro de 2017 ata a incorporación efectiva da tesoureira titular este mes de agosto de 2019 ocupaba tamén o posto de tesoureiro accidental, co que iso supón en termos de carga de traballo. O 30 de xaneiro de 2018, o tesoureiro accidental xa advirteu da insuficiencia de medios para poder executar diligentemente o seu traballo. O día 27 de agosto de 2019, a tesoureira titular emite un novo informe no que se ratifica na necesidade de delegar a recadación de tributos na Diputación Provincial. Indica que os medios dos que dispón actualmente a tesourería imposibilitan atender con seguridade, eficacia, eficiencia e responsabilidade os actos debidos non só os vencellados ao imposto de vehículos, lixo e vaos, senón todos os demais propios do servizo, tanto os que se están realizando como os que continúan pendentes. Tamén advirte de que esta situación está a producir unha tendencia baixista na recadación que, de consolidarse, conduciría a un escenario no que o Concello véxase obrigado a adoptar medidas de incremento dos ingresos, tales como o establecemento de novas tarifas ou a reducción de gastos potestativos. Polo exposto, propónse ao Pleno que se adote o seguinte acordo. Primeiro, acordar a delegación na Deputación da Coruña con adhesión particular e expresa do Concello de Ortigueira ás bases para a prestación de servizos tributarios aos concellos da provincia das seguintes competencias tributarias: xestión, inspección e recadación tributaria voluntaria e executiva do imposto de vehículos de tracción mecánica; recadación tributaria voluntaria e executiva da taxa pola recollida de residuos sólidos urbanos; recadación tributaria voluntaria e executiva da taxa pola entrada de vehículos a través de beiras rúas e reservas de vía pública para apartamento exclusivo, carga e descarga de mercadorías de calquera clase; recadación tributaria voluntaria e executiva da taxa por outros aproveitamentos especiais con finalidade lucrativa, caixeiros e aparatos de venda automática adosados a fachadas de edificios ás vías públicas. Segundo, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia para os efectos de información pública polo prazo de 30 días hábiles que comezarán a contarse a partir do seguinte ao da bendita publicación. Terceiro, no caso de que se presenten reclamacións ou alegacións contra o citado acordo, procederase a súa resolución polo Concello Pleno, procedéndose unha vez resoltas a aprobación definitiva do expediente e ao seu traslado á Deputación Provincial da Coruña. E cuarto, que no caso de que non se presenten reclamacións ou alegacións contra este acordo, considerarase que o mesmo queda aprobado definitivamente sen necesidade de acordo posterior, procedendo de seguido ao seu traslado á Deputación Provincial da Coruña para continuar o trámite. Ben, gracias, Salve. Isabel.
Na comisión informativa do pasado xoves 5 de setembro, os distintos partidos políticos, entre eles nosotros, tanto o primeiro Ortigueira como o Partido Popular e os centristas, solicitámoslles a vostedes unha serie de documentación co fin de facer o noso sentido do voto, non? Os centristas, eu non me acordo agora mismo que pedían os outros partidos políticos, pero os centristas pedíamos que nos facilitaran o importe total recaudado cando existía a figura do recaudador, canto en período voluntario, canto en executiva, e tamén o que se recaudou o Concello no ano 2018. Tamén dicir que a Diputación vai levar o 5% da recaudación en voluntario, 10% en executiva, que era o que facía o recaudador. Pero da anterior legislatura, e porque non se chegou a este acordo anteriormente, quería eu explicar porque son a única concelleira que estaba na oposición e porque non se chegou a ese acordo. É verdade que cando se presenta esta proposta estábamos presentes en reunión alcalde, secretario, interventor e membros da oposición. Estaba o señor Legarreta, que nun primeiro momento poñíase a delegar estas competencias e poñía exemplos de outros concellos, penso que era Allariz nese momento, e dado que o señor recaudador levaba un contrato do ano 84, levaba 30 anos casi bueno, levaba máis de 30 anos, e xubilábase en xullo de 2018. Nosotros chegamos a un acordo, é verdad que foi verbal, non foi escrito, de que debido a que a próxima xubilación deste persoal pois se prorrogara hasta a citada xubilación, co fin de evitar un posible demanda por despido improcedente que, como todos é sabido, en caso de presentala, pois teríamos que aboarlle unha indemnización. Iso foi o que se acordou. E é certo que non se acordou despois de legar por unha cabezonería, como ben dixo o señor concelleiro Ángel Lozano na comisión da cuenta de liquidación. Sí, pero foi unha cabezonería do señor alcalde, porque, según estábamos salindo nosotros pola porta, envioulle ao recaudador unha carta de restinción do contrato, o cal aquel acordo, evidentemente, non se puido facer. E por eso, nosotros opoñémonos nese momento a realizar esa delegación. Como ben dixen, todavía tampouco nos facilitaron a documentación que nosotros lle solicitamos, tampouco creemos que o de que poderíase repoñer persoal debido, por desgracia, aos falecementos que houve e durante estes anos, desde o 2017, non se convocaron ningunhas plazas máis, é dicir, unha serie de circunstancias que, unha vez máis, imperaron a súa voluntad e o seu don de mando sin contar cos compañeros de corporación naquel momento. Non teño máis nada que decir. A vista de que, eu que sepa, Dino gestiona e non hai ningún tipo de documentación, e non sei se os meus compañeiros teñen algún tipo de dato dos que solicitamos, non teño máis nada que decir. Ben, gracias, señores. Veamos, en las discusiones y alocuciones a lo que el señor Fraga en su momento representó como recaudador se remontan a los tiempos en los que empezaba yo en este concello, o sea, tiempos de Mari Castaña ya. A lo mejor el señor Fraga, en vez de una carta de despido, lo que merecía es un homenaje, pero bueno, eso no es lo que importa ahora. La realidad es que, analizados los informes y a la vista de balances económicos y demás, el hecho es que año tras año la recaudación del concello ha ido minorándose progresivamente. La causa de esto no solo, que también se debe a la pérdida de población, lógicamente, pero debe de haber otras causas. En principio, intentan ustedes recuperar algo de esos 969.000 y pico euros. Bien, lo intentan a base de que sea la Diputación la que realice la recaudación. Bueno, en principio no tenemos nada en contra, nos parece bien.
a ver si conseguimos algo que mejore un poquito el estado de nuestras arcas, a ver si se hace la cosa con orden y como Dios manda, y en principio no nos parece una mala medida. Gracias, Luis. Buenas tardes a todos. Buenas tardes, señor alcalde. Nosotros, na comisión esa que aludía a compañeira, teño delegado sobre tres compañeiros, e cando me pasaban estes datos, pois eu non tiña máis que sorprenderme de que en Ortigueira no imposto de circulación haxa 54.829,39 non cobrados. O sea que debe de haber aproximadamente non sei, 500 coches, unha media, non? Que non pagan ese imposto. Non logramos entender como se pode chegar a este tipo de desidia. E na basura, 44.255,31. E nos vados 12.000 e pico. Bien, 100 e pico mil euros sobre unha recadación de 700.000 que non recaudamos. E ora ven vostede, claro, o sea, me imagino que se asustou e dice, contra, como isto siga así, vai chegar un momento en que isto vai a ser insostenible, claro, porque de que vamos a vivir, non? Porque se non recadamos e temos que seguir pagando, pois o problema está claro. E na encima de, escoitaba hoy, que dice que vai a poñer, se non chegamos tal, máis impuestos para compensar. A mí me alucina. Eu non sei se a súa falta de xestión e de capacidade para isto nos leva a cotas que nos deixan fora de toda lógica. Claro, como nos vai a levar o 5% a Diputación, é dicir, vostede está asumindo que o Concello de Ortigueira cada vez vai ter menos capacidades e lle temos que deixar al hermano maior que nos haga nuestro trabajo porque somos incapaces, pues nada, ao final, pois non sei para que vamos a estar aquí, que o faigan todo desde a Coruña e nosotros sobramos, que queden funcionarios e nada máis. A mí me parece isto alucinante. Pero bueno, como estamos falando de que este é o primeiro pleno no que vimos nosotros e somos todos novos e estamos alucinando un pouco con estas cifras, claro está que o 5% que nos vai a levar a Diputación pois é menos que os 100 e pico mil euros que deixamos de recadar, sí, é verdad. E entonces, pois claro, hasta que nos diga, como dixo tanto o Dr. Pita como Isabel, a documentación que lle pedimos e que non vemos, pois a nosa posición pois vai a ser de abstención. Xa lle digo, me imagino que os ciudadanos de Ortigueira hoxe van a entender que hai ciudadanos que pagan impuestos, outros que non, naide lles cobra, é igual, non pasa nada, vimos aquí, vamos levantar a mão, estamos asustados, non, que yo cobre a Diputación, e xa está. A mí, señor alcalde, me alucina esta maneira de xestionar as cousas porque son cartos públicos, non o olvide vostede. Moitas gracias. Sí, gracias, Valentín. Auri? Sí. Pode manterse esta tendencia baixista que se resentirían as arcas municipais con posible afectación a cuestións tan relevantes como o cumprimento do período medio de pago a proveedores e o obxectivo de estabilidade orzamentaria, e que de consolidarse un escenario de descenso recadatorio conduciría a ter que considerar medidas alternativas paliativas con impacto directo na veciñanza como a suba daqueles tributos que dispoñan de marxa impositiva, non é un capricho, non son palabras do alcalde de Ortigueira, nin da concelleira de Facenda, nin ningún dos seus concelleiros. É copia literal do informe da tesorera, habilitada, por tanto, vamos a supoñerlle certa independencia no Concello de Ortigueira, que foron copiadas literalmente dese informe, que obra na documentación que vostedes teñen, que foi colgada no Xestiona, que supoño que se leeron, porque ademais xa foi tratada, e o que fixeron referencia na comisión informativa, bueno, onde usted non estaba, señor Carlín, pero sí os seus compañeiros. É certo que nesa comisión se fixeron algunhas preguntas que en ese momento non estábamos en disposición de contestar, porque non as tiñamos. Eu as tiño aquí, foronme entregadas esta mañá as dúas pola tesoreira. Levoulle moito tempo das súas horas de traballo esta mañá elaborada, porque os programas cos que traballamos
funcionarios e as funcionarias deste Concello son os que son e a veces coller os datos, facer recopilación deles e tenerlos dunha maneira intelixible para os que non somos moi expertos en números, verdad, leva o seu tempo. Por tanto, ese era o motivo polo cal non lles foi entregada con antelación suficiente para que poideran estudiala para este pleno, pero sí que me comprometo a remitirla canto antes. De todas formas, sí que hai aquí datos interesantes que eu lles vou a decir agora. Algúns responden ás preguntas que vostedes formulaban. Miren, alguén dixo unha vez, e creo que foi usted, señor Calvín, os datos son tozudos, os números son tozudos, pero son datos obxectivos, fixemos ou fixo a tesoureira unha discriminación por impostos e por anos, de tal xeito que, por poñerles un exemplo, porque non vou a ler o que pone. Facía usted referencia a 54.829,39 euros que se deixaron de recaudar. Son exercicios pechados. Aquí faltan os anos, falta o ano 2019, que non está pechado, por tanto non está incluído aquí. Efectivamente, son os cartos, os euros que se deixaron de recaudar no ano 2018 con respecto ao imposto de vehículos. Un incremento moi significativo con respecto ao ano 2017, onde se deixaron de recaudar 26.826, ou con respecto ao ano 2011, que daquela non estaba facendo a recaudación o recaudador privado, que se deixaron de recaudar 12.261, no ano 2012 13.195, no ano 2013 14.680, no ano 2014 16.849, no ano 2015 18.141, etc. Isto polo que respecta ao imposto de vehículos. Polo que respecta ao ICIO, o imposto de construcións, deixáronse de recaudar desde o 2011 hasta o 2018 incluídos 95.226 euros. 10.000 no ano 2011, 1.000 e pico no 2012, 31.000 no ano 2016, 13.000 no 2015 e así. En canto á recollida de lixo, deixáronse de ingresar nas arcas do Concello no ano 2011 11.326, no 2012 15.120, no 2013 20.558 e mantense en alza hasta chegar ao ano 2018, onde se deixan de recaudar 44.255 euros. E así, sucesivamente, en todos e cada un dos impostos, con algunha excepción que supostamente tería que recaudar o Concello. Pero é que, cando no ano 2018, ao final do 2017, se pasa a recaudación ao Concello, hai un informe, que supoño que ustedes terán, e se non facemos chegar, hai un informe da persoa, que un administrativo, o único administrativo adscrito ao Departamento de Tesourería, que fixo de tesoureiro accidental, mentres non tomou posesión ou non se incorporou ao seu posto de traballo a tesoureira titular, donde dice que é imposible facer as labores de recaudación porque, literalmente, non ten tempo para facer as labores de recaudación. E ese é o escenario. Claro, pero moitos destes datos que ustedes xa o tiñan, non digo vostedes os que están aquí físicamente, sino o seu partido, e ainda así, sistemáticamente, cada vez que veo ao pleno pasar estos impostos á recaudación da Diputación, vostedes votaron que non. Poden argumentar o que queiran, pero o resultado de esos negativas é isto. Unha cantidad de diñeiro ingente que, sumado así por encima en estos anos, deixou de recaudar o Concello de Ortigueira 515.040 euros desde o 2011 ata o 2018 e sin contar o 2019, así que seguramente nos poñeremos a final do ano 2019 nos 600 e pico mil euros, que é diñeiro dos veciños de Ortigueira e das veciñas para os veciños e as veciñas de Ortigueira. Non é exactamente como vostedes decían en canto que cobraría a Diputación, pero hai un dato que sí que lles quero dar. Miren, que tamén nos levou o seu tempo sacalo, pero sacámoslo. O tanto por cento de recaudación da Diputación nos impostos que temos delegados na Diputación é o 100%. En voluntaria e en executiva.
o 100%. Nos impostos que ahora mismo, desde que delegamos na Diputación, está recaudando a Diputación, ten o 100% de recaudación, repito, en voluntaria e en executiva. E non era así, mentres a recaudación estuvo máis do recaudador privado, viña tendo unha media do 91-92%, e, efectivamente, seguouse producindo, como decía antes, os números que lles exponía aquí, unha baixa, e se non se remedia, seguirase producindo unha baixa, porque cando empezou a facer a recadación o Concello, ese 91,56 ou 92,16 pasou ao 62,98. Esa é a conclusión. Que aquí se diga que se puido poñer remedio, que se puido contratar a alguén, bueno, pois eu creo que xa quedou explicada na comisión e que todos vostedes saben o motivo polo que non se pode contratar a nada para facer ese traballo. É que a maioría, eu non conozco ahora mesmo ningún, dos concellos teñen delegadas esas competencias na Diputación e por algo será. Ben, e gracias, Auri. E algún tema máis a tratar? Pasamos logo a votación. Yo le puedo contestar. Si queres intervenir. Hombre, si recibe a información ás 2 da tarde, estamos ás 8 da tarde, tempo para enviárnosla por WhatsApp, email, correo electrónico. Estou segura que se fora outro tema ou outro punto a tratar, buscarían a maneira de facérnosla chegar. Simplemente quero dicir iso. Despois de que en recaudación de impuestos que están delegados á Diputación, permítame dudalo. É dicir, porque a tasa do 1,5% non se está gestionando como se ten que gestionar. E a negativa, porque penso que fai alusións a min, creo que quedou de sobra explicada por que se votou en contra. Tasa de reposición de personal. Existen, como todos sabemos, as persoas, creo que son 15 ahora mismo, desde o ano 2015, que é necesario sacar plaza ao concurso. A consignación presupuestaria está no presuposto. Non teño máis que decir. Sí, Luis. De forma muy breve, dos cositas nada más. A mí me ha parecido entender que la señorita portavoz del grupo de gobierno ha dicho que se compromete a garantizar el acceso a la documentación en tiempo y manera de ahora en adelante. Creo haber entendido bien. No, entendí Yo lo mal. expliqué mal, usted entendió bien seguramente, pero yo lo expliqué Lástima, mal. yo quería haber entendido que a partir de ahora se va a preocupar personalmente, es lo que entendí, si no es así, pido disculpas, que se iba a preocupar de que tuviéramos la documentación pertinente para de ahora en adelante. Bien. Es lo que yo he entendido. En todo caso, repito, vamos a votar a favor porque el 100% del cero es cero y lo que la cantidad a recaudar menos un 5% siempre será más que cero. Entonces, nos parece razonable. No tienen ustedes, el ayuntamiento, nosotros no tenemos capacidad para recaudar lo que queremos, tenemos un saldo pendiente de cobro bestial. Si la Diputación nos ayuda y dado lo que yo he entendido, dentro de 5 años, creo recordar, se podría revertir en caso de que el ayuntamiento tuviera capacidad, no tengo nada que decir en contra. Hagámoslo y hagamos buen uso de lo que se recaude. Hasta ahí estamos de acuerdo. Dúas cousas, non? Unha, un funcionario diga ao personal adscrito que non ten tempo, non creo que haxa algo moito máis importante que recargar fondos, porque con eses fondos se consiguen cousas. Por tanto, a mí me parece eso que habería que mirar, señor alcalde, prioridades. E despois, que asuman 515.000 euros, máis de medio millón de euros, que non recaudamos. Eu non sei que lles parece, non sei o que pasaba antes. Eu lle dixen que estamos empezando, hoxe é o primeiro pleno ordinario, primeiro. Entón, eu ver que hai máis de medio millón sin recaudar, pues, non nos parece pues, unhas cifras que sean pues, tolerables, ¿no? E eu creo que vostede o está dicindo, e é verdad, que é exponencial, cada ano é peor. O sea, que os últimos 4 anos de xestión, está comigo, que non foron bons a nivel de xestión e se están ampliando estas ausencias de pago por parte dos veciños e das veciñas.
E me gustaría tamén comentarlle unha cousa, claro, que a conselleira de Facenda diga que non é experta en números, acaba de dicir usted, pues a mí me asusta, usted ten que ser experta en números, porque é a conselleira da Hacienda. Entón, claro, debe de selo, ou necesita selo, e tal. E estou con vostede tamén en que vostede non ten culpa, e seguramente moitos dos que están aí tampouco, porque vostedes se están encontrando, e eu eso o recoñezo aquí mesmo. Pero vostede está aterrizando e está tendo moitas cousas encima da mesa, e isto me imagino que cando vostede o veo, igual que o vexo eu, pois lle alucinaría. E é verdad que nos asusta bastante. O que hizo de Torpita, si é verdad que o podemos revertir en 5 anos, pois a ver si somos capaces, pois en breve, de contratar xente e poder facer. Eu creo que debemos de ser maiores, e non nos temos que levar a man. Necesitamos nosotros ser capaces de gestionar o noso, digo eu. Pero bueno, tamén estou co señor Pintano que o 5% é menos, bueno, pois do que estamos perdendo ahora, que é exponencialmente máis. Por lo tanto, o noso voto pois será favorable, porque vemos que a gestión, pois, como pode vostede entender, non nos parece moi correcta. Moitas gracias. E algo que usan? Sí, por alusión. Sí. Señor Pita, de verdad que foi culpa miña, que me expliquei fatal, seguro. Dixen que estaba en disposición de mandarles esta documentación ás 12 da noite, que seguramente será cando acabemos o pleno, me parece un pouco excesivo, pero mañá a primeira hora pasamos. En mandar isto por WhatsApp, pois a verdad, puídome mandar por correo electrónico, pois ao mellor sí, pero estaba preparando este pleno que é bastante contundente. Non me refería a... Sempre se vai a intentar eso, señor Pita, sempre se vai a intentar, pero en este caso concreto eu referíame a estes papeles. Sería genial que lo consiguieran. Que sería genial que lo consiguieran, eu vou además de intentar, intentarlo. Ahora non lle prometo nada, porque non estou moi segura de conseguir. Señor Camín, fai usted referencia a 4 anos de xestión. Mire, usted pode criticar a xestión do goberno anterior todo o que queira, en cantas cousas queira, pero no tema de recaudación, home, deixe usted nun ano, que é o tempo que leva o Concello facendo a recaudación. Os 3 anos anteriores aplique usted ao recaudador privado. Pero vostede é responsable, non? Sí, eu fago responsable do que usted queira. No, do que usted queira. A mí faga usted responsable de que choiva. Señor Calvín, está portavoz falando, respetemos o... Sí, quero dicir, no tema da recaudación, se fixo pouca recaudación desde un ano para aquí, que leva facendo o Concello. Eu dixenllo a vostedes unha vez, nunca vou a criticar, nin neste pleno, nin en ningún sitio público, como concelleira, a labor de ningún traballador. Cando unha persona que é administrativo está facendo ou vai a facer, ademais, labores de recaudador, ademais de ser tesoureiro accidental, eu non me atrevería a decir nunca ou a criticar que diga que non ten tempo material para facer a recaudación, porque eu non me atrevo a decir se atender a un señor que ven a pagar ou a unha señora que ven a pagar o seu impuesto e atendelo e cobrarlle, porque se cobraba, moitas cousas de cambiar no Concello, se cobraba e síguese cobrando, se iso é prioritario, cubrir un papel ou mandar un recibo ou atender ao señor. Non, eu non me atrevo a decir eso nunca, porque son funcionaria e respeto moito o traballo dos funcionarios, moito, nunca me atrevería a decir tal cousa. Eso por un lado. E por outro, non son experta en números porque eu a oposición que aprobei do Corpo de Xestión da Administración de Justicia, de letras. E ten economistas, é un técnico de Facenda, pero eu non son nin economista nin técnico de Facenda, por tanto sonaríame pretencioso autochamarme especialista en números. Non son especialista, fago o que podo, e casi sempre utilizo a calculadora, pero non son especialista. De concelleira da Hacienda. Sí. Señor Calvín, por favor. Sí. Ben, vamos a pasarlo a parte de votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Doce a favor e unha abstención. Ben, Nos espera. ben, pasamos ao seguinte punto, que é o expediente número 1527/2018, participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019.
E Gaudi, tes a palabra. Expediente 1527-2018, participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019. Remitida pola Diputación Provincial da Coruña a este Concello circular sobre a elaboración do POS máis adicional 1/2019 por maior achega da Diputación, segundo consta en devandita circular a este Concello lle corresponde a cantidade de 672.319,53 euros. En dita circular establecese que o Concello únicamente poderá destinar esta maior achega provincial asignada ao financiamento de investimentos financeiramente sostibles, ben aos incluídos no plan complementario ao POS 2019 xa aprobados condicionados á existencia de crédito para o seu financiamento ou ben a outros novos investimentos financeiramente sostibles polo de que, de conformidade coas instruccións recibidas, presentouse na Diputación Provincial a solicitude de participación na primeira fase de dito plan, co resume que obra no certificado que obra man de todos vostedes. Dado que antes do vindeiro 13 de setembro de 2019 debe solicitarse á Diputación Provincial o investimento que quedou pendente de aplicar, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras de servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitando a aplicación do resto da maior achega provincial asignada non utilizada na primeira fase aos investimentos financeiramente sostibles que se indican a continuación e aprobar os correspondentes proxectos de obra. Constan aí as cantidades, non sei se precisan que yo los lea, me imagino que non. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidores para a execución dos investimentos e que ten resolto todo o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente se sean necesarias. Terceiro, declarar que o Concello ten crédito e, de ser o caso, que se compromete a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos financieramente sostibles incluídos na segunda fase do POS adicional 1/2019 se o Concello voluntariamente realiza algunha achega ao seu financiamento. Cuarto, solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan que se entenderá aceptar e produce efectivamente. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Sexto, autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Sétimo, facultar expresamente á Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Constan no expediente os correspondentes informes técnicos e técnico-xurídicos, así como da intervención conforme os proxectos cumpren os requisitos para ser considerados financeiramente sostibles. Sí. Ben, Isabel, tes a palabra. Sí. Bueno, eu considero que, igual que eu fixe na votación do POS do 2019, trátase de uns planes complementarios improvisados, dado a cantidad correspondente 140.613,59 en aglomerado en quente para 1.500 metros de pista, considero unha cantidade que se podería aproveitar para facer outros proxectos máis necesarios e que beneficiaran a máis veciños, pero isto xa nos ten vostede acostumbrado. Con referente aos aglomerados en quente, son para concellos ricos. Nosotros temos un concello de 600 km casi en pistas. Eu era máis partidaria de regos asfálticos e así poderíanse beneficiar máis persoas, pero é unha cuestión de parecer meu. Con referente ao alumbrado de LED que se pretende cambiar, ten un presuposto de 138.475,86. A vida útil estimada desta inversión sí que é superior a 5 anos, como marcan os estes, pero a vida útil das obras estímanse en 10 anos. Eu considero excesivo este gasto
e considero que son 280.000 euros que se poderían beneficiar, xa digo, máis veciños, dado que é unha das características que teñen os POS+ que saca a Diputación de beneficiar aos máis cantidade de veciños posibles. Non teño máis nada que decir. Gracias, Isabel. Eso para lo visto. En primer lugar, me va a permitir que le pida perdón a la concurrencia porque mucho me temo que hoy me voy a repetir más que las lentejas. Porque van a oír ustedes que repito varias veces a lo largo de la sesión de que esto es un clarísimo ejemplo de precariedad, de improvisación y de mala manera de hacer las cosas. Resulta que les ha caído al ayuntamiento una mejora de una cantidad de 280.000 euros que hay que utilizar. Como no tenemos nada previsto, pues a ver dónde podemos meter de forma que se encaje el dinero que me dan y en dónde lo puedo poner. Entonces, deprisa y corriendo hacemos algo y lo aprovechamos, claro, de aquella manera. Hombre, estamos totalmente de acuerdo en que se hagan mejoras en cualquier sitio y de cualquier manera. Estaría mucho más de acuerdo si las mejoras fueran previstas. No se puede improvisar de tanta manera y tan continuamente. Le tiendo, señor alcalde, mi mano para elaborar unos presupuestos conformes. Hagamos un presupuesto, hagamos una previsión, destinemos una partida presupuestaria a la elaboración de proyectos interesantes y necesarios por orden de prioridad para Ortigueira, pongamos una cola de proyectos y vayamos utilizándolos en función de lo que vayamos recaudando, o acabando o recibiendo. Eso sería una forma lógica y sensata. La forma de proceder, esta tendría que ser la norma y no la excepción como está siendo. En cualquier caso, y aunque me parece un poco excesivo aglomerar en caliente una pista con tan poco tránsito, o el cambio de LES de esta manera, bueno, es algo que pudieron meterlo, no vamos a desperdiciar el dinero, me parece muy bien, pero si lo tuviéramos previsto y si hiciéramos una previsión racional, seguramente lo utilizaríamos mejor y con más eficiencia. Mi mano está tendida. Eu non podo estar máis de acordo con Isabel como con o Dr. Pita. Claro está que estamos de acordo en que haxa obras e que os veciños, por exemplo, de Ladrido, de Couzadoiro, de Espasante, San Claudio, Cuiña, Luama, que están afectados, San Adrián, etc. Nosotros incluso con eles tuvemos en campaña pois certos compromisos e estamos completamente de acordo en que se faigan cousas ali que son necesarias. Pero a improvisación o que genera é unha problemática grave. Cal é? Pois que todo isto hai que, como ben decía Auri, hai que rematarlo a final de ano. E entón, claro, como estamos xa a mediados de setembro, pois, que queren que lles diga vostede? Vamos a depender de o tempo que teñamos, vamos a depender de tal, e temos moi pouquiño margen. Por tanto, ten que ser todo xa. E me dá a min, igual non, igual en xaneiro os felicito por cumprir todo en plazo, pois vai a ser moi complicado de que isto se poida adquirir en todos estes puntos que vostedes traen aquí. En todo caso, os presupostos teñenos que facer vostedes, planificar ordenadamente que queremos facer e priorizar cales son as necesidades de cada parroquia. E para iso, ao mellor, sería bon falar cos veciños, reunirse con eles e ver que moitos dos veciños nos están dicindo moitas cousas que estamos deixando de atender. E iso, para min, sería unha prioridade. Neste caso, se ve, pois eso, que, como decía Isabel, pois que é improvisado e, bueno, sale daquela maneira. Nosotros estamos a favor de que se faigan cousas e, bueno, que salgan, non sería o mellor, pero nosotros vamos a estar a favor de este tema. Non estamos moi contentos, pero é o que nos queda. Moitas gracias, señor alcalde. Sí, Auri, ¿se palabra? Sí. O sea, o mellor tamén me acabo repetindo. As prisas viñeron que veñen dadas porque o día 13 de setembro hasta o mañá o tempo está subido a plataforma, non podíamos pero non hai improvisación. Quen dice a vostedes que hai improvisación? Non o botamos a cara a cruz, nin tiramos os dados. Son obras que estaban previstas e van aquí, pero non existe a improvisación. Non sei por que se empeñan en dicir que hai improvisación.
se me apuran moito, iba a decir que igual dereito teñen a que lles arreglen a pista ali onde viven unha ou dúas personas. Se me apuran moito, esos teñen casi máis dereito que ali onde viven 20 ou 30. Casi. Que xa bastante desgracia teñen con quedarse solos e illados nunha aldea, por exemplo. Por tanto, por que hai que discriminar e decir que podemos facer as obras onde hai máis población? A ese paso non faremos ninguna, porque o rural de Ortigueira está se quedando deserto, por tanto, concentraremos todas as obras nun mesmo sitio, non? Eu creo que a min ese argumento non me vale, se me vale a vostedes, perfecto, pero non hai improvisación. Usted vai a repetir moito, señor Rita, eu vou a repetir moito tamén decirle que non existe a improvisación e ademais creo que non debe existir a improvisación nunha administración e non existe. Polo menos en canto a esta... Despois discutiremos, supoño, respecto a outras cousas onde tampouco houve improvisación, pero en esta en concreto non hai tal improvisación. Ben, bueno, non sei se teña algo máis que decir. Eu quería decir unha cosa, si todos van nunha dirección e o outro vai en contra, que hai tres grupos políticos e ven isto, me imagino que haberá É que só hai un goberno, o resto é oposición. Goberno hai un solo. Ao mellor chamaríamos moito a atención, verdad, se ustedes Pero despois, puderan ser de acordo. eu quero, bueno, finalizamos, quero aclarar un tema para que... Me deixa rematar. Sí, por favor. O que decía eu é que si todos van nunha dirección e un vai en contra, ao mellor non vai ben. Ten que ver iso, non? Isto é o normal nunha corporación. Bien. Pero, bueno, o que se interesa é de facer de ter sentido institucional, constructivo e ser coherente. E digo isto polo seguinte, a documentación que teñen está moi clara. Vostedes coñecen a todos. Todos os grupos políticos que forman esta corporación coñecen perfectamente a documentación. Eu creo que hai que dicir todo. Este plan adicional é un plan que recibimos a maiores da Diputación. Durante o ano chegou nunha data e nosotros temos que aportar proxectos. Na primeira, os investimento financieramente sostible xa incluído no plan complementario post-plus do 2019 e o saneamento de Cuíña. Improvisación ninguna. Este é un proxecto que xa estaba redactado no goberno anterior. Ninguna improvisación. E ora, a seguinte fase, o seguinte que vamos a meter, con eses cartos que nos quedan de remanente, é a mellora do alumnado público no núcleo despasante, que non lle soín a ningún falar de que se trataban as obras, é a mellora do alumbrado público despasante, mellorar a eficiencia, un tipo de alumbrado, ou tres tipos de alumbrado distintos para o núcleo despasante, melloramos o que é o porto, e despois o seguinte é o aglomerado en pistas en ladrillo, tampouco non lle lo oín. O que si oín era, oín outras cousas. Oín que o aglomerado en Quente, que é para Concellos Ricos, que lle parece excesivo por aquí. 500 metros. Ben, e oín que non están contentos o Partido Popular, pero que lles vale de que faigamos a mellora do alumbrado público no núcleo despasante e o aglomerado en Quente en pistas de ladrillo. E onde ven a improvisación estas dúas obras? En que? Porque o alumbrado xa estaba previsto, xa estaba encargado. E despois, o aglomerado en Quente, nos fixemos o aglomerado en Quente no Gandareiro, hasta onde puidemos, hasta onde chegaron os cartos, con vistas a continuarlo, e agora continuámoslo. Onde está a improvisación? En todo, señor alcalde. Quero decirles unha cousa. Gustaríame que todos tuvérsemos coherencia, porque isto é ben para todos. Simplemente quero aclarar eso. Pasamos a votación. Logo, votación, votos a favor, votos en contra, abstencións. 11 a favor, 2 abstenciones, 2 esperar. Ben, e tamén digo que non me gusta intervir, porque para eso teño portavoz, pero se debo de aclarar algo e queda en duda, pois gustame deixarlo claro. Ben, o seguinte punto é o expediente número 430/2019. Ratificación do acordo de extinción da Fundación Ortigueira. Sí, ahora que se pone. Expediente 430/2019, ratificación do acordo de extinción da Fundación Ortigueira. Conforme consta na exposición de motivos, a Fundación Ortigueira foi constituída na estrutura otorgada o 24 de abril de 2009, declarada de interés galego por orde da
Cultura, Comunicación Social e Turismo 12 de maio de 2000, sendo o Concello de Ortigueira membro fundador da mesma e parte integrante do seu padroado en calidade de presidente. Nos últimos exercicios económicos comprobouse que a Fundación obtiña resultados negativos, chegando a un punto no que nin siquiera existían recursos para poder afrontar os pagos das nóminas das empregadas. Á vista da crítica situación económico-financiera, o padroado na súa sesión do 5 de abril de 2019 acordou por unanimidade extinguir a Fundación. Nesta mesma sesión determinouse que cada patrono, como responsable solidario da entidade, ten que achegar 35.766,33 euros destinados a cumprir coas sentenzas firmes nas que se condena a pagar as correspondentes indemnizacións a prol das traballadoras, así como a prol doutros acreedores. Tamén se acordou que de non existir outras fundacións ou entidades non lucrativas na mesma zona que teñan nos seus estatutos a mesma cláusula de afección que ten a Fundación Ortegalia, os bens e dereitos resultantes da liquidación pasen ao Concello de Ortigueira. O pasado día 6 de maio someteuse este asunto á consideración do Pleno non acadando a maioría suficiente para prosperar. Durante o período comprendido entre o 5 de abril e o 18 de xullo, todos os antigos patronos, agás o Concello de Ortigueira, ingresaron o importe acordado nas contas da Fundación. Con data 18 de julio de 2019, a Consellería de Cultura e Turismo ditou a orde pola que se ratifica o acordo de extinción da Fundación Ortegalia. Dito acordo supuxo a entrada formal da Fundación en fase de liquidación. Por tales razóns, sométese ao Pleno o seguinte acordo: ratificar a votación do representante do Concello na reunión do padroado na sesión de 5 de abril de 2019 no sentido de aprobar a extinción da Fundación Ortegalia, aprobar a proposta de liquidación de dita entidade de modo que o Concello de Ortigueira aporte 35.766,33 euros para facer fronte ás débedas existentes e aceptar que os bens e dereitos resultantes da liquidación sexan transferidos ao Concello. Esta proposta conta, como consta no expediente, con informe xurídico favorable, así como está fiscalizada de conformidade por Internación. Gracias, Ana. Sí, eu tiña unha dúda neste punto e a ver se o secretario me pode resolver. No pleno do 3 do 5 de 2019, o informe xurídico, o secretario di, cuarta, desde la perspectiva municipal resulta jurídicamente criticable que la alcaldía, en representación del ayuntamiento, haya manifestado la voluntad municipal de extinguir la fundación sin recabar previamente al parecer del pleno de la corporación en un asunto de competencia y para que se requiere la mayoría absoluta. Sigo sin entender. Quero decir, ahora vámola disolver. Sí, non entendo. Nese pleno había ese informe de secretaría. ¿Cuál era la conclusión de ese informe? Hombre, que resulta jurídicamente criticable que la alcaldía... Vaya las conclusiones. Vaya las conclusiones del informe. Ah, vale. Entonces ahora é disolver. Queda algún traballador sin cobrar da fundación? No, eu pregunto yo ao alcalde, como patrono. E vamos a ver, ingresaron 5 patronos, ingresaron 4. Falta o Concello de Ortigueira porque non se chegou a acordo plenario. Os primeiros en cobrar son os traballadores. Vale. Gracias. Sí, creo que este es un lastre del que había que desprenderse. Desconozco por qué no se hizo antes. Tampoco es que me preocupe mucho. Lo triste es que con el retraso en resolverlo han sufrido los que menos tendrían que sufrir. En principio, los trabajadores que estén pendientes de cobro. Tengo entendido que el dinero que como patrono nos corresponde aportar, que son 35.766,33 euros, irán fundamentalmente destinados al pago de lo que se adeuda. Entiendo. Sí. Con lo cual me parece fantástico. Lamento que no haya sido antes. Sí hago hincapié en una cuestión. La Fundación dispone, aparte de activos, de MOAs, distintos tipos de enseres y demás, tiene unos edificios, o uno en concreto, que es una absoluta pena que esté como está y que no lo podamos recuperar. Yo encarecería, o rogaría encarecidamente al Ayuntamiento, a todos nosotros, que hagamos todo lo posible por recuperar ese edificio y dar una utilidad. Luis, debo aclarar un tema. O edificio non é propiedade da Fundación. Sí, bueno, efectivamente, el edificio es una cesión que es, bien, de acuerdo. La utilidad o el usufructo, o llámelo usted como quiera, perdón, acepto la corrección,
tiene usted razón, pero a lo que me refiero es a que recuperemos el usufructo o el uso de un edificio fantástico y de unas instalaciones geniales. A ese es el ruego que le añado al hecho de que estoy de acuerdo que por fin cobre el que tenga que cobrar y se acabe con el lastre este de una vez. Lo del edificio es el siguiente paso y la titularidad es de la Consellería de Medio Rural. Supongo que no tendremos problema con... Pero estamos en ello, ¿no? Sí. Bien, pues me aplaudo. Gracias, Luis. Sobre este tema, pues claro, como todo o mundo me imagino, pois cando se fecha algo así cultural e que viñan moitos nenos e era visitado por moita xente, pois dá pena, non? E aparte pois daba emprego a xente daqui do pueblo, por lo tanto tampouco é que nos faiga excesiva gracia, señor alcalde. O patrimonio, como decía o Dr. Pita, pois son 22.137,14 e o inmobilizado 14.000 euros. Os traballadores, dice vostede que non cobraron. Non dixen. Non, é o que lle entendí. Non cobraron. Claro, ten que cobrar. Claro, como dicía vostede que van a ser os primeiros en cobrar, que eu entendí que non cobraron. Vamos a ver. Digo que dos 5 patronos, o que queda por cobrar, o que queda por ingresar é o Concello de Ortigueira. Si, eso entendí ben. Os outros 4 patronos, que son a Tamén non entendí. Vaya, pero os demás non. Os demás, bueno, eu xa explico e se fai favor non me interrumpa. Si, home, Os patronos da Fundación Ortegalia xa ingresaron todos. A Diputación da Coruña, a Consellería de Cultura, o Instituto Galego de Vivenda Solo, Gadis e faltamos nosotros. 35.000 cada un. Os primeiros ingresos xa se foron afrontando os primeiros pagos. Iso leva unha gestoría e un gabinete de abogados, non? E agora descoñezo se xa foron efectuando os pagos, se os traballadores xa cobraron. Bueno, eu son patrono, son o presidente da fundación e o Concello de Ortigueira é un patrono máis, nada máis. E logo supoño que sí, non? Se non eles, pois, teñen a súa reclamación tamén personal. E non entendo cal é a súa dúda. Despois, o que se paga, o que repartimos entre todos, os paganse as deudas. Decía vostede por que a Fundación Ortegalia que non a pena, sí. A min tamén, conozco as dúas traballadoras perfectamente. Cal é o problema? A viabilidade da Fundación. E se o patronato, que son eses 5 patronos, acordan por unanimidade e cos informes económicos que temos que é inviable, o Concello de Ortigueira non pode decir que é viable. Temos que acatar a decisión do patronato, que para eso estamos. Podo seguir logo. Sí, pode continuar. Continuamos. Eu a miña pregunta era se cobraran ou non. Se queres pregunto mañá, te podes ver. Eso que lle quería que me contestaras, porque se non Poden cobrar. Bien, vale. Entón, estou con vostede que se non cobraron, que sen os primeiros en cobrar, claro está, non pode ser de outra maneira, e se xa cobraron, que creo que sí, señor alcalde, hai que estar enterado, porque usted é o presidente, como ben dice. Por tanto, neste caso non vamos a ter máis remedio moi a noso pesar de ter que disolver algo que é moi interesante. Estou co Dr. Pita en que vamos a intentar utilizar os edificios que temos aí, que creo que son de titularidade da Xunta de Galicia, pois intentar falar con eles, señor alcalde, e utilizalos no beneficio do povo, porque aí hai pezas, tiña vostede antes unha concelleira arqueóloga, que seguramente sabe moitísimo máis que min sobre todo isto, e que é unha pena, seguramente, que estén sin que a xente as vexa e que disfruten dese patrimonio. Gostaría que tuveran en conta a cultura un pouco. Moitas gracias. Bueno, se voy a responder, mire, señor, vostede sabe que os traballadores, bueno, que informaría aos traballadores que cobraron. Se xa sabe que cobraron, non entendo por que Non sei. Sabe, bueno, é igual. Mañá eu vou confirmar, e preguntar a asesoría se xa están ingresados os cartos dos traballadores. Genial, sobre todo para eles. Ten que estar tamén informado de outras cousas. Unha cousa é os edificios e outra cousa son os bienes da Fundación Ortegalia, que non son bienes do Concello. E moito menos a parte de arqueoloxía. A parte de arqueoloxía ten un tono. Eses elementos que hai aí, pois irán, pois posiblemente, pois vayan pois ao museo. Non decidimos nosotros, non decide nin vostede, nin eu, nin o Concello. E despois, os bienes da Fundación, todos os bienes da Fundación,
E os estatutos dicen que pasan ou que pasarán a unha fundación que teña unha finalidade idéntica que teña a Fundación Ortegalia. Ese é o que di os estatutos, ese é o que di a lei, non? E dentro dos bienes, pois, está o Castro de Punta dos Prados e despois os bienes materiales que ten desta fundación. O que si falamos en patronato, e farei eu con todos os patronos, é ver a posibilidade de que todos eses bienes, a voluntad de todos os patronos, nos queden no Concello de Ortigueira. E todos mostraron a disposición de que era normal de que nos quedara no Concello de Ortigueira. É unha decisión de patronato, pero hai que respetar por encima de todo os estatutos da Fundación Ortigueira. Son cosas distintas, pero os bienes do museo teñen dono. Teñen pois, un arqueólogo que o descubreu e cedeu aquí e ese que decide sobre eses bienes, non? E, bueno, nada máis, con respecto ás nóminas, non hai ningún problema. De todas formas, eu digo que son os primeiros en quedar. E, bueno, tamén a casa de Corbelle, esa casa que no seu momento se fixo unha inversión, que iso tamén hai que dicir. Nese momento, o patronato, bueno, estaba o Concello de Ortigueira, estaba o Partido Popular. Nesa casa fixo unha inversión de casi 400.000 euros. Esa casa, ao final, foi adjudicada en 23.000. A casa está en Corbelle, podemos ver todos. A ver onde están metidos aí casi 400.000 euros. Pero que me quere dicir con iso? Hombre, que é unha pregunta que se ten que facer ao seu grupo político. Non lle quero dicir nada. Foi neses anos... Usted está sendo grabado por esto. Yo sei, sí, pero non me preocupa. Bueno, A mí non me preocupa porque a realidade é que gustaríame ver onde está esa inversión. E como eso tamén me gustaría saber outras cousas da Fundación. No seu momento se mirará. Por iso é o patrón vostede, o presidente, non? No, hai un patrón. O presidente... Xo miraremos, pero non nos poñe condicións porque tendríamos moito que falar da Fundación Ortega. Estamos aquí toda a noite. Moi ben, vamos a pasar logo a... Despois do final... Vale, pois entonces... Vale. Anota para... Sí, cambio vamos a para pasar porque senón non progresa. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Isabel, a favor, contra ou abstención? Abstención. Bueno, pasamos ao seguinte punto. E o seguinte punto é o expediente número 1627/2018, que é a ratificación da resolución da alcaldía por que se aceptan as condicións e prescripcións da prórroga de concesión de manial dos terrenos de dominio público marítimo terrestre do Porto de Ladrillo. E sí, ben. Expediente 1627/2018, por que se propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar e convalidar a resolución da Alcaldía de 2019-0701 de data 13 de agosto de 2019 na súa parte dispositiva di. Primeiro, declarar que o Concello de Ortigueira acepta as condicións e prescripcións polas que podería outorgarse a prórroga da concesión outorgada por orden ministerial do 23 de xaneiro de 2004 para a ocupación de 224 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre con destino a Rambla Embarcadoiro cunha zona recreativa e muros de contención, Porto de Ladrido, na ría de Ortigueira e Ladrido, e fronte á praia de Morouzos, no termo municipal de Ortigueira, e que consta na resolución da Directora Xeral de Sostenibilidade da Costa e do Mar de data 19 de xullo de 2019. Segundo, declarar que as instalacións, así como as obras ou modificacións que no seu caso realizáronse durante a vixencia do título concesional, axústanse ao provisto nas súas condicións e prescripcións. E terceiro, remitir a presente resolución, así como a copia da resolución da Directora Xeral de Sostenibilidade da Costa e do Mar, de data 19 de xullo de 2019, pola que somete a aceptación deste Concello as condicións e prescripcións polas que se podería outorgar dita prórroga debidamente asinada pola Alcaldía á demarcación de costas de Galicia para os efectos oportunos. Luis? Nada que comentar, es lógico, razonable, nos parece bien. E Valentín? Perfectamente de acordo con todo iso. Ben, e pasamos a votación, votos a favor. Unanimidade. Siguiente punto, expediente número 934/2019, aprobación do proxecto técnico da obra Mellora do Camiño de Lombao, o Castro e outros, período 2019-2020.
Si, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar o proxecto de obras mellora do camiño de Lombao ao Castro e outros subordinado á recadación da respectiva autorización de Augas de Galicia e, no seu caso, as condicións que se establezcan na lei. Ben, gracias. Isabel. Sí. Se antes falábamos de improvisación, neste punto non hai improvisación. Estaba claro, é unha continuación de melloras de acceso a Penavide, por importe de 300.000 euros xa vamos facer o cómputo, volve a hacer aglomerados en quente, que como dixen, normalmente os aglomerados en quente é onde exista un tráfico constante. Eu considero que en Lombao e o Castro moito tráfico constante non hai, e que quere que lle diga, non o vexo, son 1.350 metros. Supónse, volvo a dicir, o de que é necesario beneficiar a máis cantidade de xente, e agora a min ocurreseme e ve, vais acordar tamén desta pista. No pleno do 3 do 5 do 2019, o ex-concelleiro Manuel Novo mostraba ao concelleiro de Obras unhas fotografías dunha pista de Chaelo que garda as mesmas características que esta pista, na que se decía que levaba 3 anos e non se foi ver esa pista, e que aí vive un rapaz que está en Aspromor, que non pode subir o microbús a Aspromor para buscalo, e cal é a nosa sorpresa? Vostede contéstanos, Manuel, a pista de Chaelo, eu sei que hai tempo que está así, non sei por que esta pista non está reparada ou arreglada, eu tan pronto poida o luns, ou sexa, vaise lle dar solución a este tema. Se soupera a razón, xa vos diría, non sei a razón, xa miraremos se o tema do Concello vaise solucionar rápido. Eu sei como está a pista agora xa non é que non suba o microbús, costalle moito que subra a un coche, e isto leva desde o mes de maio. Señor, cando digo que non é improvisado, é porque estaba perfectamente estudiado, que aquí xa se lle dixo, e estamos en setembro. É dicir, e esa pista tiña as mesmas condicións para acollerse nesa subvención. Quero dicir con isto que rógolle, non estamos no sitio dos rogos, pero que un pleno non sea un mero trámite. Quer dicir, que as atas e o que se acorde, xa hai 2 meses para facelo. E entonces considero que aquí pódese facer pensar que hai uns tratos de favores en unhas parroquias e hai outras. E aquí hai 22 parroquias e son todos exactamente iguales. Poderíame xustificar o de Penavide e a actuación de Penavide ou de Besos se ten algún contrato con algunha multinacional para a súa implantación, porque así é a forma de que os accesos polo menos estallos garantizando. É a única forma que me podería a min justificar tremenda inversión. Non teño máis nada que decir. Sí, gracias. Con todo mi cariño, Auri, sin ánimo de ofender. Ya sé que no vas a ver improvisación, aunque fuera un elefante rosa y estuviera aquí en medio. Pero vamos a ver. Es que, repito, ya pedí perdón antes porque voy a insistir siempre en lo mismo. ¿Cómo puede ser? Venga, hay 400.000 pistas y esta concretamente, que necesitaba el informe preceptivo de Aguas de Galicia, resulta que dicho informe no lo tienen. No sé si lo tienen ya. Yo tengo entendido que no. Y si no hay un informe preceptivo para realizar esta en concreto, claro, como no tenemos nada previsto, ¿qué vamos a hacer? La pista y el informe ya vendrá después. Si es así, mi voto es contrario totalmente. No se pueden hacer las cosas de esa manera. No será improvisación, llámelo usted como quiera. Luego, por otra parte, es que no tengo absolutamente nada en que se aglomere en caliente. En absoluto. Lo que pasa es que, por el precio de un aglomerado en caliente, si fuéramos capaces de hacer un riego asfáltico poniendo un poquito decente, pues no una, sino 4 o 5 pistas, pues estaría mucho más de acuerdo. Pero claro, eso necesita una planificación previa. Necesita que sepamos lo que queremos, a dónde vamos y luego coger el camino pertinente. Y luego, un aglomerado en caliente. Señor alcalde, yo no pateo las pistas tanto como usted, sin duda ninguna, pero le garantizo que me pierdo por unas cuantas por ahí adelante.
Y yo creo que en esta que van ustedes a aglomerar en caliente, no sé si me perdí alguna vez. Quizá en la campaña a lo mejor. De todas formas, a ver, hagan ustedes lo que sea, me parece bien. Si el criterio para planchar Ortigueira, digámoslo así, escoger por empezar por un lado y vamos haciendo según nos va surgiendo, pues vale, me parece muy bien. Repito, no me voy a cansar, tenemos que dejar de improvisar, tenemos que hacer las cosas con sentido común, a ver a dónde queremos ir y qué pasos tenemos que dar para hacer lo que queremos. Gracias. Gracias, Luis. Y, Me gustaría, porque levaba eu a mesma reflexión en canto ao tema de Aguas de Galicia, pode contestar? Sí, pues, Si fai o favor. sí, porque Gracias. aclaro o tema. E, bueno, outra vez, teño que decirlo, improvisación ninguna. Isto está de principios de ano. ¿Está el informe de Aguas de Galicia? O informe pideuse en marzo-abril. No, espera, está. E por algún motivo non lles chegou aos técnicos. E agora estaba falando co secretario e os técnicos dicen que en Aguas de Galicia que se comprometeron que para a semana que ven que nos envían o informe de Aguas. Pero bueno, non podemos meternos a obra sin ter o informe de Aguas de Galicia. Eso está, e tampouco non é culpa nosa que se pedou en marzo-abril que todavía non viñera. Tarda, como lle tarda aos maderistas ou calquera que quere facer unha actuación cerca dun cauce, tarda, pero tanto é moito. E comprometeronse a enviarnos. Desde logo, nosotros non podemos nunca facer unha obra sin ter os permisos ou de costas ou Aguas de Galicia e tal, está claro. Eso non podemos facer. Pero é raro que tarde tantos meses. E a obra non é improvisada porque desde principios de ano, por un lado, por outro lado, chega o aglomerado en Quente, chega a Lombao, e o único que se fai é conexionar esa zona da aglomerada de Lombao hacia a Canteira co lugar do Castro. Igual que se vai facer un trociño pequeno en como é Teixeiro, non? Toxeiro ou Teixeiro? Toxeiro tamén en Quente. Por que en Quente? Porque dura moitos anos. 10, 15 ou 20 anos e non tens que tocar os aglomerados que os ríos asfálticos que nos pasa, o que estamos vendo, que cada 3 anos ou si hai que estar encima. O herba, unha cousa, ou que se desfán, ou tal. Que non podemos facer aglomerados en Quente en todos os sitios, de acordo. As zonas que nosotros, aí viven 2 personas no Toxeiro, 2 personas, non? E no outro lado, pois viven 3 nun lado e 2 no outro, 5. Pero o que dice Auri, precisamente, temos que mirar de que os que están que se queden e se poden ir máis que valen. Esa é a razón, non hai outra razón. E o de Penavide, que decides a autopista de Penavide, é unha carretera que vai desde Besos Eu non dixen autopista. e que vai hasta o alto do límite do Concello de Mañón, e eu que teño falado con Alfonso é que ela continue hasta o cruce de San Martín e carretera Casgrañas. É unha carretera que ten bastante tránsito porque cruzase por aí, nada máis. Valentín, que se pode? Moitas gracias, señor alcalde. Pois iso era o que lle quería comentar, para que as cousas se faigan de acordo á norma. Claro, para poder facer as cousas, pois hai que ter os permisos pertinentes e senón teremos algún problema. Eu non lle dixi nada da autopista de Penavide, nin lle comentei nada diso, nin era a miña intención dicirlo, pero si o dice vostede... Non teño nada que comentar. Por algo será, non? Eu estou de acordo con Auri en que a población en concellos como Ortigueira pues temos que loitar pola xente que se está quedando sola e non pode ser de outra maneira e seguramente son xente maior e necesitan as mellores dos servicios para poder chegar ali, seguramente temas sanitarios, señor Pita, seguro, e cousas parecidas para que teñan. Tal eu aí non me vou opoñer nunca na vida porque de feito traballo en isto. Pero que sí, entendo un pouco a señora Isabel, é que, claro, 600 kilómetros ten o Concello de Ortigueira, que chegamos a Madrid, 600, claro. Todo por Penavide. Eu estou de acordo que vostede é verdade. Pero aí un pouco os demais. Non teño nada máis que dicir. En eso estamos, gracias. Estamos en eso. Temos 600 km de pistas, moitas por rural. Moitas non van a casas ni eso. O que digo e manteño, que donde, por lo menos esa é a miña intención, despois a corporación o decidiremos en pleno cando sea o seu momento. Eu creo que donde vive xente, que debemos de mirar de darlle as mellores condicións posibles. Pistas aglomeradas,
pintadas, puntos de luz, contenedores, todo o que necesiten. Esa é a miña idea. Despois, en pleno e na corporación, decidiremos o que queirades. Vale? Bueno, nada máis, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Votos en contra? Abstención? Siguiente punto. Expediente número 936/2019, modificación orzamentaria na modalidade de crédito extraordinario. A ver. Proposta da alcaldía en relación co expediente relativo á aprobación da modificación de créditos número 37/2019 na modalidade de crédito extraordinario número 2/2019, financiado por baixa por anulación, fai a seguinte proposta. Fai a seguinte proposta ao pleno. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 37/2019 na modalidade de crédito extraordinario 2/2019, financiado por baixa por anulación, de acordo co seguinte resumo por capítulos. Teñen vostedes no expediente, pero si o precisan, propónse como medio de financiamento deste expediente de modificación orzamentaria a minoración ou baixa do crédito de unha determinada aplicación do orzamento vixente. Sí, está. Y gracias. Isabel. Bueno, ahora vamos dotar a partida, ¿no? Y Sí. después entramos Sí, en el meollo, ¿no? Sí. Vale, pues no tiene nada que ver. lo mismo, simplemente por clarificar, por si alguien no lo sabe, este punto en concreto se refiere a hacer una modificación de crédito para poder hacer un pago a posteriori. Primero se crea la partida y después se transfiere el dinero para hacer el pago. Este punto es el de creación, no hay nada que decir al respecto. Sí, es correcto. Muchas gracias, señor Quita. No tengo nada que decir. Pasamos luego a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? A ver, que nos aclaramos. Algo que no va. Repetimos. ¿Votos a favor? Vale. ¿Votos en contra? ¿Abstención? 7 a favor y 6 abstenciones. Vale. Vamos entonces luego ao punto. Expediente número 894/2019, reconocimiento extrajudicial de crédito, facturas 2019 a 2.995 e 2019 a 2.996. Ya un. Podría cambiar de libro. No. ¿Quieres sobre? No, no quiero que lo señor. Lo mismo. Si les parece bien, empezamos nosotros, lo digo para agilizar. Expediente 895/2019 de reconocimiento extrajudicial de crédito, facturas. Sí, por favor. Sí, vente. No, pode facer desde aquí, como portador do grupo municipal, para reducir un pouco, bueno, o debate, por decirlo de unha maneira, que se pode reducir,
Este punto é o seguinte, correspóndese a dous grupos de facturas, o número 6 e o número 7 de relacións de facturas. Pero hai dúas propostas de resolución. No, vamos a ver. Ahora vamos a aprobar las dos facturas de Martiñán, Exacto. de la obra, de los grave de los plásticos. Claro, entonces eu prefiero, por eso mandei facer así, porque prefiero que este tema que vaya por separado, porque non... Vale. Perdón. Pues en algún momento... Por eso é así. ¿Eh? Por eso é así. Si lee solo la providencia de la alcaldía nos llega. Sí. ¿Qué? Que se solo lee esa providencia de la alcaldía que xa nos chega. Sí, Quero sí, dicir, no, pero é que para encabezar o punto. Eu teño aquí, se non te estou. Sí, me falta un punto. Alcalde, Toma, tengo un toma. papel e non daba a contar o punto 8. Non pasa nada, Procedimento de reconocimiento extrajudicial de créditos, asunto, aprobación de facturas de 2019, de 2095 e 2019 de 2096 correspondentes ás certificacións número 1 e 2 e final acondicionamento de parcela industrial para a xestión de residuos de plásticos agrícolas Concello de Ortigueira. Proposta da alcaldía, visto o expediente de contratación de obras, expediente número 1062 de 2018 que xestiona procedimento de contratación para o acondicionamento de parcela para depósito de plásticos agrícolas, polígono Arrega, Cuiña, Ortigueira, vistas as certificacións autorizadas pola directora da obra, certificación número 1, 2 e final asinada por doña Blanca Cortesierra, arquitecta técnica municipal e directora de execución da obra, e don José No Varela en representación de José No Mantiñán e Hijos Construcciones S.A., certificación 1 por importe de 30.981,79 euros do 13 de marzo de 2019 e certificación 2 e final por importe de 8.749,54 euros do 13 de marzo de 2019 e as facturas presentadas segundo a seguinte relación. Non sei se fai falta que vos veña a relación. Visto que con data 29 de agosto de 2019 a intervención emite informe número 2019-0130 de reparo suspensivo a tramitación das facturas que incumpren algún dos preceptos sinalados segundo establecido nos artículos 215 e 216, así como asinalado nos artigos 12 e 15 do Real Decreto 424 de 2017, sendo necesario proceder conforme establece a lei, corresponde ao Pleno da Corporación a resolución da discrepancia por insuficiencia de créditos. Unha vez resolta polo Pleno, corresponderá á Alcaldía a resolución de discrepancias da súa competencia, non sendo delegable en ningún caso. Visto o informe emitido no expediente 936-2019 do 30 de septiembre do 2019, do 30 de agosto de 2019 de modificación de créditos por crédito extraordinario 37/2019 C2 se indica que corresponde ao Pleno da Corporación a resolución da discrepancia por insuficiencia de crédito, supeditada á aprobación desta modificación de crédito que adoptará de cobertura unha vez entre en vigor a aprobación definitiva. Corresponde ao Pleno da Corporación a resolución da discrepancia por insuficiencia de créditos supeditada á aprobación da modificación de crédito que adoptará de cobertura unha vez entre en vigor a aprobación definitiva. Proposta de acordo, eu se queren si leo a providencia inteira ou directamente a proposta. Primeiro, resolver a discrepancia e aprobar o recoñecemento dos créditos seguintes indicados na táboa adxunta, sempre condicionada a súa eficacia á aprobación definitiva e entrada en vigor da modificación de crédito por crédito extraordinario 37/2019-2. Segundo, que unha vez aprobada se apliquen os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións do estado de gastos do orzamento do exercicio 2019 ao nivel de vinculación xurídica vixente, área de gasto capítulo. Gracias.
A ver como encauzamos isto. Para poñernos en antecedentes e facendo un relato do que pasou, témonos que remontar ao ano 2018. O Concello de Ortigueira solicita unha subvención á Concellería de Economía, Emprego e Industria que é concedida o 6 de junio do 2018. Adxudícase a obra en novembro do 2018. Quero dicir que aí é cando se contrata ca empresa que vai facer a obra. Eu, como estou vivindo en Ortigueira, en noviembre, en diciembre, é cando aquí é máis sol fai. É dicir, as condicións climatológicas é as máis idóneas para facer este tipo de obras que nada máis que eran 40.000 euros para facer esta mellora na infraestructura, na nave de plásticos no polígono industrial. Vale. Todo sería ben, pero a parte das inclemencias do tempo, entendo que o período de execución é un mes. É dicir, esta obra ten que estar feita en un mes. É dicir, antes de que remate o ano, ten que estar entregada, finalizada e con todas as certificacións pertinentes. Eu, que non teño moita práctica en cousas de obras, entendo que se lle dan a unha empresa a adxudicación en novembro e chove 2 semanas, non pode facer a obra nun mes. Polo tanto, a Consellería non está, se me permiten, que eu tamén me perdo, Auri, a Dirección Xeral de Minas é a que denega o 12 ou 26 de decembro do 2018 porque non se vai executar no plazo nin justificarse na anualidade do 2018 como se ten que facer. Polo tanto, anulan a subvención por falta de documentación. E, cando vamos vendo os informes, é que resulta que a obra acabouse en marzo do 19. E a factura destas obras teñen fecha do 21 de agosto do 2019. A miña pregunta é, se na comisión informativa empezamos a enredarnos, e de feito estaban de testigos os meus compañeiros, en que será culpa da empresa, en que será culpa dun que tramitou, do outro, de tal, quéreme dicir, desde que se presentan os papeles da subvención, que se conceda a subvención en xuño, hasta noviembre, que se fixo? Esa é a miña pregunta. Improvisación, deixadez, uns por outros, a casa sin barrer, non sei, xa non se me ocurre, e hasta o podería, pois decir, pois mira, pasa ya calquera. E é certo, podelle pasar a calquera concello, e a calquera alcalde, que non vai estar en todo, evidentemente. Pero resulta que usted foi unha carta de presentación súa en campaña que nunca máis se iba a volver a perder ningún tipo de subvención mentras que usted fora alcalde. Entón eu quería que me explicara se eu todo o que dixen e todos estes datos non son reales, e é certo que señor Jaime Ponce dixo que se era culpa da empresa, pois había que intentar facerlle unha reducción do importe, pero a min, a vista destes informes, non me queda absolutamente nada claro. E además, polo ben, por derrogar a subvención concedida ao Concello de Ortigueira para o proxecto acondicionamento da parcela Industria para a xestión de residuos de plásticos agrícolas con data 26 de decembro do 2018, por non presentar a documentación justificativa da subvención do acordo co indicado no artículo 21 das bases reguladoras da orde do 27 de decembro do 2017, pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión en réxime de concorrencia competitiva das axudas encamiñadas á habilitación e mellora de infraestructuras dos parques empresariales da Comunidade Autónoma Galega. Penso que non teño máis que datos que decirlle. Eu, se quere, podo entrar máis, pero penso que está suficientemente claro e tampouco quero aburrir
aquí aos presentes. Ben, e gracias a Luis. Aquí da la sensación de que vamos a pedir toda cuanta subvención, todo cuanto podamos a todos lados, no vaya a ser que quede alguna sin pedir, y luego ya veremos a ver dónde la metemos. Esa es la sensación que da. Estoy hablando de ejercicios anteriores, entonces quiero ser honesto conmigo y con ustedes. No es improvisar, en absoluto. No sé qué es. A ver, se pide una subvención, ya lo han explicado estupendamente bien, mucho mejor que yo. Se pide una subvención, no se cumple con lo estipulado por la subvención, no se tiene en cuenta para nada, y de hecho lo dicen ya en el informe, que no voy a leer por no alargarlo. No se tiene en cuenta que si estamos en un plan de ajuste, que si solo se pueden realizar intervenciones que sean subvencionadas prácticamente en su totalidad, esta era en un 80%, etcétera, etcétera, etcétera. Pedimos y luego a ver si la metemos en algún lado. Y si no metemos mala suerte, mira qué malos son, que no hemos podido meterla. Se han dado todas las circunstancias, ahora resulta que vamos a tener que pagarle a la empresa, porque bien es verdad, me da igual que el asesinato lo haya cometido el mayordomo, si es la empresa o no es la empresa, o si deja de ser, si no tenía una previsión, todo eso es irrelevante. La empresa ha hecho una realización de una obra faraónica, eso sí, se trata de acondicionar un solar para recoger el plástico de uso agrícola. Es una fundamental importantísima. El asunto es que vamos a tener que pagarle a esa empresa porque no se puede hacer de otra manera. Han hecho un trabajo y habrá que pagárselo. La culpa es nuestra y la asumo como miembro de la corporación y ahora tendremos que responder de ella. Esto es improvisar, o llámelo usted como le dé la gana. Gracias, Luis. Todas estas cuestións que eu tamén teño como Isabel e todos creo que temos e tal. A mí me gustaría, porque non estou de acordo co señor Pita, de que para mí non é irrelevante a empresa. Pódeme explicar vostede, que é o responsable, que é o que pasou para que a xente o sepa. Vamos a ver, a empresa fixo un bon traballo. Partamos do seguinte, partamos de que volvemos outra vez, eu non sei, a política é así, o que se trata, pois, bueno, aquí está o goberno, aquí está o alcalde, e todo o que se fai no Concello por parte da corporación, por parte da oposición, pois, debe de ser, pois, máis que fiscalizar e agilizar, non criticar reiterativamente o tema de improvisación. Volvo a aclarar unha vez máis. Non é ninguna improvisación. E os veciños que teñen as súas granxas pídenos que lle demos unha solución ao tema dos plásticos agrícolas. Pasamos a recoller os plásticos agrícolas cando podemos durante o ano. Botámosles unha man en ese sentido. Eses plásticos agrícolas tranos para o polígono. Temos unha parcela que é de titularidade municipal, ao lado do Punto Limpio, faise un proxecto, encárgase un proxecto porque os plásticos, recordade que antes tirábase nunha parcela do Concello donde xa hai unha sanción no Concello por haber tirado ali caixas de plásticos. Solucionamos ese problema das sancións, Luís. Sancións por ter os plásticos tirados nunha parcela do polígono, caixas, plásticos e todo eso. Deuselle solución con isto? Improvisación, cero, ninguna. Obra faraónica? Non. A obra faraónica é na parcela, botouse un solado de hormigón, fixose unha esplanada de... Era irónico, Vale, bueno, pero quedou claro. E fixemos unha esplanada de eso, fixose un cerramento para que os plásticos estén dentro, que as súas salidas de agua e os aliviaderos, e xa está, nada máis. E un cierre. E iso é o que se fixo, pero non hai proxección. Cargaron os veciños que teñen granxas e nosotros demosles resposta. Como se mañana lo piden a vosotros, temos que dar resposta a outra cousa. En canto a empresa, eu non teño máis que falar ben da empresa. Claramente. Claramente, a empresa, bueno, as subvencións, hai centos de subvencións en este Concello. Este é unha subvención. Tuvo un problema esta subvención? Pois hai que dar a cara, esta subvención tuvo un problema. No goberno anterior, o edificio de usos que agora temos homologado no polígono tuvo un problema con a subvención? Sí, tamén tuvo un problema con a subvención. E seguimos tirando para adiante. En ningún momento se dice eso está mal ou eso está ben. Non foi con intención de que as cousas saliran mal. A empresa traballou. Que pasa cas fechas, Isabel? As fechas é que sale unha convocatoria. O técnico, pois en ese momento dice, mira, quería desfacer esta obra, a esta subvención que se adapta. Nosotros metemos esa obra en ese tema. E despois, o resto son trámites que van salindo durante todo o ano con esta subvención ou 300 e pico máis subvencións, van salindo trámites e coincide que en noviembre.
Bueno, ese proxecto que se redacta aquí no Concello, despois ven a parte de licitación, adxudicación á empresa, presentar a documentación, requerir máis documentación, porque hai que dicilo todo, é todos os veciños. Non é dicir, eu teño esta obra aquí, vou chamar a esta empresa e que me faga, non é así. Sale a contratación, sale a licitación, sale a adjudicación, faltan documentos, hai que dar plazos, 10 días, 5 días, 15 días para que entreguen a documentación. Un que entra en baixa temeraria hai que descartarlo, pasa ao seguinte, volve a pedir a documentación ao seguinte, leva meses. A burocracia no Concello, a parte administrativa, é lenta e engorrosa. E metémonos, como en todas as subvencións, metémonos no mes de noviembre. O mes de noviembre chove. Esta empresa chove, coincideulle. É unha obra. As empresas non paran desde setembro e diciembre porque chove. Siguen traballando. En principio non tiña por que ter ningún problema, métese nun terreno que é bastante plástico e, bueno, empeza a meter material e tal, e levoulle un pouquiño máis de tempo. De todas formas, estamos falando dun período de execución de un mes. Vosotros visitastes a obra. A obra sabedes onde está, e se non está ao lado do punto limpio, e agora esa obra é de un mes. Eu digo vos que esa obra non leva un mes, por suposto, facer unha obra ese tipo, porque esa obra leva un mes, entón un edificio levaría 10 anos. Pero, bueno, as condicións foron as que foron. Meteu material, meteu todo o tema. Traballei, un momento, por favor. Esta empresa traballou, ben, fixo unha obra boa, perfecta, executada. Traballou durante as horas que eles consideran necesarias, estas santas horas. E no momento da certificación, pois, se tiña que estar certificada pois ás 12 da noite, pois eu son técnico tamén, a técnico foi ali e faltaba un detalle, non? Faltaba un portalón ou faltaba algo así que non estaba na obra. Logo, decideu, e como técnico faría igual, A nosa técnica. Como técnico faría igual, a nosa aparejadora dice, está ejecutada a obra a 100%, non está ejecutada a obra a 100%, non podemos facer nada. Eu non lle podo dicir a técnica, tú pon aí e dá fe, como se foras un notario, dá fe de que a obra está. El aquí di, está menos o portalón. Vale, non é iso. Que teño que dicir? Me preguntas da empresa se a execución foi boa? Boa. Que me dá pena esta situación e tal, non sei que, porque traballaron ben, en forma e todo eso? Sí, pero non me poido antepoñer ao criterio de unha persona ni mandar e certificar o que non é. Eu non o poido facer. Agora sí que teño que falar en favor de a empresa José Nó Mantía. Fixe un traballo e executouno perfectamente. Que se lle foi de plazo, foiselle de plazo, pero a execución foi boa. E eu, que foi a aparejadora, eu non lle poido decir que cometa unha ilegalidade. Señor alcalde, con todos os meus respetos. Espera un momento, por favor, Isabel. Vale. Valentín, se eu teño que falar en inglés. Porque fixo ben, eu non vou dicir que a empresa o fixo mal. Non sei se era... A nosa- Senaide está poñendo... Espera, por favor. Vale. A nosa forma de traballar, prefiero que yo diga a vostede aos veciños, porque ao final sabe que pasa, que vamos poñer 40.000 euros o Concello. E aquí, porque non o entendeu vostede, perdimos unha subvención por non presentar a documentación justificativa da subvención de acordo co indicado no artigo 22. Entende? Entonces, claro, que pasa aquí? O mismo que no punto primeiro do da Diputación. A xestión é nefasta, é negativa, teño que dicir, señor alcalde, porque os cartos non son seus, son de todo. Entón, claro, que vostede me diga que se a aparejadora, que se o traballo da empresa é moi bon, pero sin embargo vas ver a obra e é moi fea, ou non está moi bonita, ou non sei que pasa, ou tal. Esas cousas, non, sendo técnico vostede, pues teria que ter un poquinho máis de cuidado con isto. A mí o que non me gusta, e estou de acordo coa señora Auri, porque sei que ademais ela defende os traballadores por convicción, é que vostede fai todo o contrario. É que vostede busca onde está o culpable. A ver, quen é o que aparece de culpable? Cuidado, que poden ser tamén membros do seu goberno, pero pode ser eu, pode ser, bueno, o señor Girón xa sabe que sí, Feijó, moita xente, que vostede sabe que reiterativamente busca culpable, e se non, un funcionario, ou alguén que non justificou, e se non a empresa, e se non, non sei quen. Entón, ten que vostede permitirme que despois de oílo, a min, o que lle teño que trasladar aos veciños é que nosotros perdimos 40.000 euros. Que hai que poñer? Non hai máis historia. Quen foi o culpable?
Mire, lle vou a decir unha cousa, señor alcalde. Si a empresa non estuvo no plazo, ten unha responsabilidade, igual que eu teño eu, vostede e calquera. Fale vostede con eles, como lle propuxo o meu número 2, lle dixo, oiga, fale co empresario e dígalle que faiga unha quita, para que non nos salga a nosotros, a todos, que vostede non defenda a empresa, nos defenda a nós. Acórdese desto. Pois lle diga, oiga, sí, usted trabaja moi bien, si nadie dice que Mantiñán trabaje mal, por supuesto, e é un gran profesional, pero si vostede dice que eu non o sei, como dice vostede, me enseñou aquí a documentación, dice que non entregou a obra, está dicindo o concejal de obras que lle faltaba un portalón, tampouco é gran cousa, quer decir, a mellor, non sei, non entendo de portalós, pero a mellor non se tarda tanto en poñer un portalón, digo eu, desde a ignorancia máis absoluta, pero non cumple o plazo, vostede o dice, e nosotros lle temos moitísimo cariño, pero claro, vamos ter que poñer 40.000 euros, señor alcalde, entende isto? Entón, que quere que lle diga eu aos veciños? Eu represento a unha parte da veciñanza, vostede mismo, e entre todos, a todos os veciños, e temos que velar polos seus intereses económicos tamén, igual que no punto primeiro. Si deixamos de recadar, pois estamos tendo un problema, todos, non usted, sino todos. Por lo tanto, vamos a remar todos na mesma dirección. E se tiñamos unha subvención concedida pola Consellería, que mala é a Xunta, pero sin embargo, as subvencións a Ortigueira a mí me extraña moitísimo. Pero, deunos esa... non, pero me extraña, porque vostede dice que Feijóo é moi malo e non nos dá nada. Pero bueno, Cando moi opinión, a mí eso. moitas veces. Pero, fora desto, digo eu, que haberá que decirlle a Ortigueira, oye, hemos perdido esto, y el culpable, pues si dice usted que es Mantiñán, pues habrá que hablar con Mantiñán, y si dice usted que es la aparejadora, pues habrá que hablar con la aparejadora, y si dice usted que es un funcionario, pues habrá que hablar con él. Mira, Digo eu, Valentín, eu creo que a súa retórica está moi ben para outro sitio, pero non con pleno, porque eu xa lle expliquei antes... ¿Dónde quere que apoie? Espera, donde queira. Pero voulle dicir, non vou entrar en discusión con eso, con usted, simplemente lle digo e lle expliquei cal fora a razón. Eu, espera un momento, eu xa tuve usted a palabra, agora teño eu. Vostede sabe que eu estuve no mandato anterior, non veo ninguna situación destas. Pasa, explico a todos os veciños que a quen eu teño que explicar. No Concello non se nos deron situacións deste tipo. Esta situación é unha situación particular de centos e centos de subvencións que tramitamos aquí. Expliquei cal fora a razón. A ver si vamos a Manhattan, ¿no? Espero un momento, por favor, teña educación, señor Calvín. Eu pídolle que seña que teña educación. Centos e centos de subvencións durante 4 anos. No, claro, pero voulle dicir, bueno, pero por favor, déxeme falar, porque pídolle eso, que teña educación. Pero se veraz, logo. Eu volvo a repetir. Logo, expliquei claramente onde estuvo o problema desta obra. Tiñamos unha subvención concedida donde nos daba un 80%, nosotros poñemos o 20%. En este caso, temos a obra feita e temos que asumir o 100%. Eu digo claramente, temos que asumir o 100%. Tiramos para diante e seguimos pedindo subvencións, seguimos tramitando subvencións e seguimos traballando. En ningún momento dixen, creo, non lle di as voltas ás cousas, nin tergiverse o que eu digo, que eu falei de que a culpa era de un funcionario. Dixen que a función de esa persona que era técnico, como son eu, ele é arquitecta técnica, eu son ingeniero técnico forestal, somos técnicos. Se a mí me dicen que certifique unha obra ao 100% e lle falta o portalón, a miña ética profesional non me permite certificar a obra ao 100%. Non sei cal é a súa profesión exactamente, pero non me permite. Entonces, respeto o técnico. E ao mesmo tempo digo que a empresa que se encontrou unhas condicións difíciles, que fixe unha obra ben feita, que se lle alargou en tempo e que a podemos castigar, pois, como sea. Pero eu sei... Castiga vostede aos veciños logo. Bueno, non é castigar os veciños, é que en algún momento, como alcalde, eu teño que asumir certa responsabilidade. Eso sí. En este momento, a miña responsabilidade é decir claramente, decirle aos veciños que en esa obra, dese polígono, desa parcela, con ese solado de hormigón para os granxeiros, houve un problema ca subvención e a Consellería non nos deu tampouco opción a eso, porque as bases eran esas. Xa me parecía. E digo que aquí no Concello, se non xoverá vostede, e se algún día alcalde xoverá, que, bueno, ten que cambiar moito.
porque para eso, pues, sí. que se pide que... Que se pide? Bueno, pídense moitas cousas, xa se irá aprendendo pouquinho a pouco. Bueno, dígolle que seguiremos traballando, en resumen, perdeuse unha subvención e temos que asumir eso, pois miraremos de conseguir outras e seguiremos tirando para diante. O bonito de todo isto é que se di e se fala a cara, nada máis. Bueno, Isabel, tes a palabra. Sí. No, eu simplemente os culpables só falamos na comisión informativa, evidentemente. Quen é o alcalde aquí? O culpable é o alcalde. Efectivamente. Hasta aí estamos de acordo. Eu o que digo é que sigo co informe, que eu non vou entrar nin demagoxia se era ben a obra e tampouco, porque xa o dixo moitas veces o que tamén se vou dicir de todo. Tocante ao cumprimento do plazo de execución, observas un retraso respecto ao fixado no prego das cláusulas administrativas particulares e de un mes dende a data de comprobación do replanteo. Acta de comprobación de replanteo, 5 de noviembre del 2018. Se temos que se contamos un mes, o 5 do 12 do 2018 teria que estar feita. Os números non se equivocan. Por iso, o Ministerio, que penso que despois denega o de Minas, o Ministerio, o día 26 de decembro, di: mire, señores, aquí ustedes excusan justificar nada porque foi imposible certificar a obra no plazo de execución. E díamos as voltas que lle diamos. O problema ven desde que se concede a subvención o 6 do 6 hasta noviembre. 5 meses. Pero iso xa o expliquei eu todo antes. Non, que non expliquei fun eu, perdone usted. Eu, con todos os meus respetos, pode dicir o que queira, pero que non expliquei eu cronológicamente fun eu. Gracias que está grabando aí, porque senón non queda lugar a dudas. Díxenlle, os procedimentos administrativos no Concello como son? Vale. Unha, sabe como son? Licitación, adjudicación, repítollos. Outra, desde a data de inicio hasta tal, a empresa ten un mes para facer unha obra. Simulei todo. Que pode usted ver o proxecto, pero espere, escoite, acostúmese a que cando unha persona fale, a escoitar. Depende que persona. Eu fai, hombre, personas somos todos. Claro, pero depende. E dígolle, usted mire o proxecto de Marta, que é o que teñen que mirar. Mire o proxecto da arquitecta técnica municipal, redactado pola arquitecta municipal, e vexa o plazo de execución desa obra. Se o plazo de execución desa obra ela pon 3 meses, cárguenme co que está dicindo. Se pon un período de un mes, é o que ten para facer esa obra. Ustedes collan o proxecto, míreno, infórmense e despois veñan ao pleno e digan todo o que digan. Pero non me volvo a falar, non lle dou a razón, Isabel, porque volvemos a falar sobre o mismo. Fixen as bases. Non, pero non son as bases. Se usted veu, en algún momento, que esa empresa non podía facer a obra nun mes e que necesitaba 3, para que se solicitou a subvención? Pregunto. Pero como vai dicir o alcalde, Isabel? Bueno, eu non sei, chico. Eu sei que agora temos que pagar 40.000 euros que podíamos destinar a outro sitio. Pois sí, temos que pagar 40.000 pues entonces, e a culpa é do alcalde. Efectivamente. Bueno, pois xa está. Que non vai ser miña. Auri, que se palabras? Bueno, porque como despois vou ter que falar, pois para non quedarme mal acostumbrarme a non falar. A modo resumo, se me equivoco seguro que me corrixen vostedes. Moitas veces ocurre, seguro, o señor Calvín sobre todo, que está acostumbrado a pedir subvencións, supoño que algún habrá pedido en algún momento, acabamos de recibir no Concello, por certo, fai uns días, a ampliación de un plazo para xustificar unha subvención, porque a propia Xunta recoñece que o plazo que había dado na convocatoria era insuficiente para xustificar a subvención e, por tanto, se podía perxudicar aos concellos. Por poñer un exemplo, que a veces, as administracións equivócanse ou non valoran as complexidades dos procedementos e, como é neste caso, marcase un plazo de execución para a xustificación da obra demasiado corto. Non estou quitando nin poñendo, quixera ser obxectiva. Unha obra que se iba a facer, que nos pediron os veciños e as veciñas de Ortigueira que se fixera, e que se fixo. Para facela, pídese unha subvención.
Non olvidemos que estamos falando de dúas facturas que se iban a ter que pagar de todas formas, que son as facturas da empresa que fai a obra. A diferencia é que non as pagamos, íbamos a pagar coa subvención que nos deron, unha parte, bueno, a gran maioría, e outro pouco de diñeiro que o primeiro concello, pero, como foi imposible justificar a obra na súa totalidade cando acabou o prazo de justificación, agora encontrámonos que o Ministerio nos dice, como ustedes non justificaron, non lles dou a subvención, e temos que pagar co concello. Pero estas dúas facturas, había que pagalas igual. E que eu estaba os escoitando a todos vostedes, porque como estaba relaxada, que non me iba a intervir, e daba unha sensación, que estaba pensando e decía, pero con que sensación se vai a quedar a xente de Ortigueira? Que aquí lle estamos regalando os cartos á empresa, ou que lle estamos pagando por non facer nada? Non. A empresa, estas dúas facturas son unha empresa que fixe unha obra demandada polos veciños e as veciñas de Ortigueira, e así ya fixo o Concello, pero que ten que pagar o Concello porque non nos deron a subvención, porque non foi posible justificala no tempo marcado pola administración, que eu, eso digo, é personal, é a miña apreciación personal, insuficiente para justificalas. E ese é o motivo. É unha obra necesaria, pero que discutimos aquí? O alcalde malo, malísimo, fixo todo mal, improvisou, foi, bueno, do peor. Vale, pois eso é a idea que ustedes están intentando transmitir, me parece moi ben, porque favorece os seus intereses, vale. Pero son dúas facturas dunha empresa que fixe unha obra, a obra está feita, utilízase polos veciños, e hai que pagarlle a empresa. En este caso ten que poñer o diñeiro ao Concello, sí. Alguén cometeu algún erro, fomos lentos na tramitación? Pois non o sei. O alcalde. Bueno, o alcalde é responsable de todo. O alcalde é responsable de todo. Eso xa o sabemos, pero en todo caso, repito, o que estamos discutindo é, a empresa ten dereito a cobrar estas dúas facturas, sí ou non? Pois eu creo que sí. Eu tamén. Bueno, Muy breve. Sí, y además me va a gustar. Eu non fixen Además, alusións creo a que me esta va a gustar. misa. A ver, estamos inmersos en un boetismo absoluto. Aquí utilizamos lo del caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Yo creo que es preferible que utilicemos esas pistas de aglomerado en caliente que van haciendo ustedes, más cómodo. Quiero decir, hagamos las cosas como Dios manda. Pongámonos las pilas. Ya me da igual si es culpa del secretario, perdón, de la interventora, de la funcionaria de turno, del concejal de tal, o del maestro de obras pertinente. Eso ahora mismo es irrelevante, estamos de acuerdo. Se ha hecho una obra, no sé si bien, mal o regular. No han cumplido, ni ellos ni nosotros. Tendremos que pagarla porque la han hecho, la han realizado, y ahora nos toca apoquinar. Tomemos nota, que no vuelva a pasar. Será posible, si hubiéramos previsto muchas cosas, esto no pasaría. En realidad es muy sencillo. Hay una subvención, cógela para acá. Mira, ¿dónde lo podemos meter? Aquí. Ahí la metemos. Resulta que, claro, no llega la burocracia, la improvisación, el caminante, no hay camino, ya lo iremos haciendo. Y el resultado es este. Y pagamos todos, todos. No sé si es culpable el alcalde o el gato, pero esto es algo que no se tiene que repetir. pero entendemos tamén mal o tema das subvencións. E nosotros, no mellor, o goberno os primeiros, eu quero aclarar. Nosotros esa obra era unha obra necesaria e queríamos facer, porque os veciños nos lo piden. Temos que contar con ese gasto. Si nosotros, como pasa con moitas outras cousas que facemos, encontramos dentro de todas as administracións, a Xunta de Galicia, que Valentín, que nos dá moita axuda por moitos lados, non só por eso, por moitos sitios. E non teño nada contra o presidente, para nada, cando falo con el, teño contrato con el e non teño nada contra ele. E quero que nos siga dando moitas cosas a Ortigueira. Pero, se dese gasto que vamos a cometer, que xo íbamos a cometer, encontramos unha axuda de unha administración, collámosla. En este caso, intentámoslo, e unha vez non salió mal, pero o resto de veces sálenos ben, esa intención. Pero estou seguro que se calquera de vostedes, se estuvera no meu sitio, iba a pasar exactamente igual. Exactamente igual, porque non das librado, porque as circunstancias foronse encadenando unha tras outra, e o que pensamos que nos iba a salir moi ben, que nos iban a dar 80% do que nos iba a gastar a obra, pois non hemos conseguido eso, pero pasou unha vez. Entonces, hai que seguir peleando en ese sentido. As inversións
as subvencións témolas que entender da seguinte forma, que o dixastes vosotros mesmos antes, non é, hai unha subvención para isto, a ver que lle encontramos, non. Temos xa claro que queremos facer, a ver se encontramos axuda económica para sufragar eses gastos, e ao revés. Iso é como temos que entender o tema das inversións, que é o que querías dicir tú antes, Luís, que é correctísimo. Non é dicir, perdiste, tal, non. Eu vou facer, perdemos eso. O que temos que facer entre todos, pois é este tema. E a parte administrativa, ojalá puidéramos agilizar moito máis, pero o que é? Que vamos a facer? Bueno, pasamos ao seguinte, non? Eu podo comentar Sí, nada brevemente. Eu creo que a empresa, cando vai a un concurso, lee. Verdad que lee? Entón sabe os plazos. E se asume, gana o concurso, pois asume, pois cumplir en plazos. Vamos a ver, no, igual os vecinos pensan ustedes que non saben o que lle está dicindo ustedes, pero sí que saben, A empresa sabe leer perfectamente. Leu o plazo que había de execución. E vostede é o que dice que non cumple. Bien. Non. Non. Non digo a técnico municipal. Vale, pois a técnico municipal dice que non cumple bien. O outro día na comisión, o noso grupo, Jaime, que falou sobre este particular, lle dixo, oiga, fale vostede co empresario e si é que non o segue, si é, dice vostede, mas o técnico dice que non cumpleu, pois terán unha responsabilidade. O que xa lle digo de antemán que non ten responsabilidade ninguna son os veciños, que son os que van a acabar pagando. E eu lle pregunto que se fora do seu patrimonio seguramente non estaría tan tranquilo porque perdería 40.000 euros. Non sei se me imagino... Digolle que miro do patrimonio dos veciños de Ortigueira como do meu ou máis que do meu. Xa vexo. Moito máis. Xa vexo. Podo asegurar. Sabe usted, por sus hechos lo conocerán. Bueno, acabo de ver nos puntos anteriores. La Fundación Ortigueira acabo de ver. Que cumplo. E que miro do patrimonio dos veciños e do diñeiro dos veciños máis que do meu propio. A resolución da Fundación, algo que non podemos manter. Bueno, vamos a pasar a votación. En fin. Muy bien. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? No. Vamos a pasar ao seguinte punto. O seguinte punto é o expediente número 894/2019, recoñecemento extrajudicial de crédito, facturas, relación de facturas, 6 de 2019 e máis Portos de Galicia. A Alcaldía rescata a Dirección da Alcaldía, onde se solicita informe de fiscalización do expediente de facturas 6 de 2019 por importe total de 6.160,48 euros e liquidación de Portos de Galicia por importe total de 2.090,71 euros correspondentes a facturas por traballo, servicio e recepción de ben realizados recibidos en exercicios anteriores e para as que non existe crédito adecuado suficiente para a súa tramitación. Vista a necesidade de tramitar un recoñecemento extrajudicial de créditos correspondentes a traballos, servicios ou recepción de bens realizados ou recibidos en exercicios anteriores e para as que non existía crédito adecuado suficiente para a súa tramitación no 2018 e que se encontraban pendentes de algún trámite para poder proceder á súa aprobación, existe crédito nas aplicacións do estado de gastos do orzamento do exercicio 2019 a un nivel de vinculación xurídica vicente, área de gasto capítulo, para aplicar os gastos correspondentes ás facturas detalladas nas relacións que se xuntan, sen prejuízo das repercusións orzamentarias que podan resultar desa indicación. Visto que con data 25 de agosto de 2019 a intervención emite informe de reparo suspensivo á tramitación das facturas que incumpren algún dos preceptos sinalados na lei, así como sinalado nos artículos 12 e 15 do Real Decreto 424/2017, sendo necesario proceder conforme establece a lei, corresponde ao Pleno da Corporación a resolución da discrepancia por insuficiencia de créditos. Unha vez resolta polo Pleno, corresponderá á Alcaldía a resolución de discrepancias da súa competencia, non sendo delegable en ningún caso. As facturas a incluir para a súa aprobación foron debidamente conformadas, entendéndose, polo tanto, que o gasto foi realizado conforme ás condicións pactadas. A anualidade orzamentaria ou especialidade temporal se ven como excepción a este principio. A lei establece que, non obstante, se aplicarán aos créditos do orzamento vigente no momento do seu recoñecemento as obrigas procedentes de exercicios anteriores a que se retire o artículo do dito Real Decreto 500/1990 no que se cita a figura do recoñecemento extrajudicial de créditos. Bueno, de todo o anterior se deduce que o nome de recoñecemento extrajudicial de crédito deriva da posibilidade que teñen as entidades locais para proceder a recoñecer aquelas obrigas económicas
que aínda infringindo a norma de non ter consignación orzamentaria ou de non ter seguido o procedimento de adxudicación correspondente derivan de prestación de servicios, execución de obras ou entrega de materiais que efectivamente se teñen realizado, evitando desta maneira a necesidade de iniciar as accións judiciales correspondentes por parte dos contratistas que serán estimadas en base a citada teoría do enriquecemento injusto. Non obstante, a teoría do enriquecemento injusto está sendo obxecto de matización por parte dos tribunais delimitando o seu ámbito. Proposta de acordo. Primeiro, resolver a discrepancia e aprobar o recoñecemento dos créditos seguintes indicados na táboa xunta que non, se me permite, non leo, correspondentes a exercicios anteriores e incluídos na relación de facturas 6/2019 liquidacións de Portos de Galicia. Vista a relación de facturas correspondentes a exercicios anteriores e que importan a cantidade de 6.160 euros con 48 céntimos, segundo a seguinte relación, que lle sobra no expediente, e a relación de liquidacións de Portos de Galicia como entrada no Concello no ano 2018 por importe de 3.090 euros con 71 céntimos, segundo a relación que lles consta no expediente, e segundo, que unha vez aprobada se apliquen os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións do estado dos gastos do orzamento do exercicio 2019 ao nivel de vinculación xurídica vixente, área de gasto capital. Auri, gracias. Isabel, as palabras. É o 11º reconocimiento extrajudicial de crédito que fai unha suma de 2.140.894,74 en reconocimientos extrajudiciales de crédito desde que vostede goberna. Dixémoslos por activa, por pasiva, que isto solucionábase con os presupostos, con transferencias de crédito, etcétera, etcétera, vostede ni caso. A verdade é que este reconocimiento vamos a esperar o seguinte, ou o do ano 2020, que me ten máis interés, porque vai venir bonito. A mí hai dúas empresas, porque a maioría son suministros, son dúas empresas que me gustaría saber se fixo algún tipo de trámite para a súa intervención. Sígueme. Sí. Teño dos. No, dous oídos xa. Hai dúas empresas que a mí me preocupan. Unha é a que está desenvolvendo o mantenimento da, fai as actividades na piscina, que é Viraxes, que aí había un contrato de adxudicación no 2017, no presupuesto que estaba contemplado, ese presupuesto único de momento. Esperemos que este ano xa esteña xa a medio empezar. Entonces, o problema que conleva isto desta empresa é que se vostede non lle paga, e además aquí estamos hasta facturas do ano 2018, agora estamos en setembro, estas empresas supoño que terán unha deuda desta anualidade bastante considerable. Estou falando da de Viraxes. Se falo da Virxen do Carmen, a isto aumentámoslle o problema. Estamos falando dunha empresa prestando un servicio de axuda a domicilio. Este contrato sabemos en que situación está. Entón, eu pregúntome se xa se fixo algún tipo de xestión para a adxudicación de este servicio de axuda a domicilio. É unha pregunta que espero que me conteste neste pleno. Non? Vale. Perfecto. Entendo que non a fixo, porque senón facerías usted recordarío, terá moi bon oído, pero mellor a memoria fallalle. Quero dicir que se fixo algún tipo de trámite, igual o recordaría. Quero dicir que estas empresas, ahora mismo destas anualidades, teñen que ter unha deuda lo mínimo cuantiosa. E é dicir, usted sabe o problema que pode supoñer que se cerre a piscina e a axuda a domicilio? Bueno, avisado está que empece a facer os trámites necesarios, polo menos para adxudicar estes contratos. Evidentemente eu non lle podo votar jamás a favor dun reconhecimento extrajudicial de crédito. Por que? Porque, como ben decía o señor Valentín,
os gastos, os cartos públicos son de todos. E o responsable, cada grupo de goberno, ten que ter un control rigoroso e exhaustivo máis que se fora propia da súa economía. Vostede cos seus cartos pode facer o que diría a gana, pero cos meus non. Ni cos demais, que cos veciños de todo o Concello, non. Entonces, vemos que hai gastos innecesarios e aí é o problema. Esas partidas que van destinadas a eses gastos métense outras e, cando é necesario pagar esas facturas pas que hai crédito, xa non hai. Iso é o problema que está pasando. E iso é unha falta de gestión, pero non só do señor alcalde, dos concelleiros, que tamén fan o gasto. Aquí non só fai o gasto o alcalde, os concelleiros tamén fan o seu gasto. E, pola experiencia que teño dos 2 anos que estuve no grupo de goberno, podo asegurar que moi poucos dos que están, aos que están agora, non podo dicir que non traballei con eles, pero os anteriores, moi rara vez preguntaban a Consellería de Facenda se había dotación presupuestaria para contratar. É o que poido eu nos 2 anos que estuve no grupo de goberno. E parece que se está seguindo estirando, porque como vai 2.140.000, non é que desapareceran os cartos. O presupuesto é o mismo, estamos falando en torno a 7 millóns de euros. O que pasa é que hai que repartirlo. E hai que facer un presupuesto adaptado ás necesidades, e ben o dixo na comisión informativa o señor Jaime Ponce, e mirar que se recaude o que se ten que recaudar, non só na figura do señor recaudador. Hai moitas ordenanzas que non se están aplicando ou que se están aplicando a determinados veciños e a outros non. E iso sabémolo todos porque nos conocemos perfectamente. E entonces esa é a parte boa de vivir no Concello de Ortigueira, que todo se sabe. Non me vou alargar máis porque como van vir sucesivos recoñecimentos extrajudiciales de crédito, este además é de 166.000, que ao lado dos 465.000 que aprobamos en marzo, isto a fin de cuentas casi é calderilla, señor alcalde. Ahora ben, só lle vou pedir unha cousa: mañá mismo tramite este recoñecimento extrajudicial. Sabe o tempo que leva agora, levando 11, agora usted sabrá o tempo que leva para que poidan cobrar estas empresas, porque non van cobrar mañá. Seguramente vostede mañá vai dicir, ya está aprobado. Pero non nos acaba de dicir que non ia votar a favor. No, pero eu non teño por que votar a favor, señor. Conte, poido votar. Eu creo que lle respondín bastante ben. No, conte. Usted conte. Eu non vou votar a favor, xa lle dixo. Moi ben, pois entonces, Isabel, perdón, Luis. Con permiso. Gracias, Isabel. Hay varias cosas que son todas igual de importantes. Yo antes hice un incisillo para explicar un punto que votamos por unanimidad en el que se creaba una partida presupuestaria concreta para luego llenarla de dinero para pagar una cosa porque no teníamos partida. Hace poquito, bueno, en este concello se destinaban, voy a decir una cantidad, no sé si es esa o no, creo que 60.000 euros para contratar socorristas. Ese dinero que está presupuestado y está allí en esa partida no se puede utilizar, por ejemplo, para minorizar la deuda que tenemos con Virasi, porque no hay partida presupuestaria. Entonces, claro, uno se pregunta, bueno, hagamos lo mismo, creemos una partida, pero por culpa del mayordomo no se puede hacer la partida porque no hay un contrato que garantice, o sea, por el que se pueda contratar a la empresa, en este caso Virasi, y como ella, otras muchas. ¿Y por qué no hay un contrato? Pues anda que no han tenido tiempo para hacerlo. Pues la culpa es del mayordomo. No digo de quién se dijo que era la culpa, que no viene al caso. Esta es una de las muchas maneras de caminar creando camino al andar. Hay cantidad de facturas en todo este mogollón, muchas del 2018, estamos en septiembre del 2019. Las facturas que se presentan ahora es un vago reflejo de la realidad, porque la mayor parte de los servicios prestados siguen ampliando la cantidad que se les adeuda, porque siguen prestando servicios. Y seguimos improvisando porque no hacemos nada para remediarlo. Ya haremos otro reconocimiento extrajudicial de crédito. Yo no sé cómo les parecería, o sí sé cómo les parece a la gente, que le tarden en pagar 270 días, si me quedo corto, lo que han producido o trabajado, pues eso, hace 6, 7, 8, 9,
un año. No creo que le gustara a nadie. Además, tiene usted tenemos, lamentablemente, el dudoso honor de conseguir que nos escapen como la peste todos los pobres comerciantes de Ortigueira, porque claro, o no cobran, o tardan un siglo en cobrar, con lo cual los pocos valientes que se atreven a servirle algo al concello incrementan el coste todo lo que pueden, pero ya que cobro tarde mal y arrastro, por lo menos que me compense un poco. Y entonces tenemos que ir a comprar buzos, ropa, botas, etcétera, pues no sé, a Pontes, a Barcelona o a la Conchinchina si es un poquito más barato. O si todavía no nos conocen, igual nos sirven. Es lamentable, es penoso y es improvisado. Yo creo que es improvisado. Señor alcalde, tiene usted que mirar por las empresas de nuestro concello. Si el ayuntamiento, que hoy por hoy lamentablemente es la principal empresa de este concello, no mira por los intereses de los paupérrimos empresarios, mal vamos. Y la manera no creo que sea en la que está. Ya sabemos que la deuda que está registrada, como dije antes, realmente es muy inferior a la que realmente se debe. A ver, repito otra vez, lo vuelvo a repetir una vez más. Mi mano está tendida, pongámonos ya manos a la obra, vamos a hacer un presupuesto, vamos a evitar que yo tengo una obra, tengo una subvención, y como no puedo hacer la obra o tengo problemas en la obra, pierdo la subvención y luego tengo que pagar yo. Si no improvisamos, cuando yo pido una subvención y tengo una obra para esa subvención, si soy precavido y previsor, a la mínima que vea que puede haber problemas, tengo en cartera una o dos, o las que pueda, en caso de que me falle la inicial. Eso es prevenir. No. Tenemos que tener una subvención para esa obra. No, señor alcalde, no. Sí. En unas sí, en otras no. Como lo dijiste antes, sí que es improvisar. Tenemos una subvención y a ver qué obras tenemos para la subvención. Eso sí. Claro, y como no cumplimos con la subvención, entonces tenemos que... Es distinto, Luis. No, a ver, usted tiene una opinión, me parece muy bien, le queda muy bien, yo digo lo que digo, y me parece que la cosa no es como la ponen, pero bueno, da igual. Nosotros vamos a abstenernos, evidentemente, habrá que pagar las facturas, ya lo decían, vamos a aprobar, bueno, lo van a ustedes a aprobar, supongo, y cobrarán cuando cobren. Para cuando cobren ya tendremos otro montante igual o muy superior. Pero repito, el que hace, se le paga. Esa es una norma fundamental. No estamos aquí para destruir nada. Nosotros no pretendemos tirar en contra de todo ni poner palos en las ruedas de nadie. Lo que pasa es que necesitamos un poquito de colaboración. Repito otra vez, yo tiendo mi mano. Vamos a trabajar a hacer un presupuesto, vamos a elaborar un presupuesto decente que nos permita llevar las cosas adelante sin improvisar, de forma precavida y prevenida. Si ustedes quieren, yo estoy dispuesto, lo dije ya varias veces. Ya lo sé. No pensamos destruir, no podemos destruir lo que no existe. Y aquí lo que no existe es planificación. Malamente podemos destruirlo. Pues eso, yo creo que está más que suficientemente explicado. Bueno, yo te agradezco lo de la colaboración, que es así. Y en los presupuestos, os necesito a todos. A todos para hacer los presupuestos bien hechos y que no nos pasen estas cosas. ¿Vale? En fin, de ahí está el problema. Muchas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. ¿Qué problema? Nosotros, como lle dixen, este é o primeiro pleno ordinario. O noso voto, xa lle adianto que vai a ser unha abstención, porque creemos que é xusticia facer isto agora. Tamén lle digo, isto non é a maneira de facer as cousas. Vostede o sabe. E leva vostede 10 células con esta, 11 células extraordinarias. O dice a palabra, extraordinarias, de reconhecimento de crédito. Por valor de máis de 2 millóns de euros. Como decía o señor Pita, pero son máis de 500 facturas as que vamos aquí. Entonces, primeiro decirle que isto non o volva a facer, por favor, intente facer as cousas con partidas presupuestarias, pagándolle a xente cando necesita cobrar, verdad? E tal, porque isto é así. Mira, eu vou poñer un exemplo con unha factura que me chamou a atención. As sardiñas, sí, parece de coña, pero non hai. Sardiñas do ano 2018 para a festa do vecino. Para mí non é coña. Por eso digo, non? Como fixo... Bueno, ben. No. No 2018, festa do vecino de Enmera. Fai pouco tempo, pero era a do 18. Ben nesta célula de crédito. Valor 990 euros, pode ser moito pouco regular. A empresa é Alimentacións Cariños L, tampouco interesa moito.
Pero vamos ao interesante, o decían tanto os dous compañeros, e é verdade. E ademais me molesta Que fecha ten esa fecha? de 2018. Pero fecha, Pois a fecha, registro... de cando lle sirvían a vostede as sardinas, No, a fecha As comemos. a fecha que meteron a non? factura empresa. Vale, aí xa pagou alguén, nosotros non. Bueno, pero varía. Vale, vale. Lo explico. O empresario, nada. Bien, pero bueno, non vou a eso tampouco. A mí o que me molesta sobremaneira é que vostede, que foi mestre antes, verdad? No caso, non? Tiña unha empresa vostede. E tiña unha empresa e tiña traballadores na empresa e incluso traballaba para este concello, ademais pues, con vos monumentos, boas facturas, bueno, pues, por montantes moi importantes polos xardines e tal e cual. Vostede me imagino que cando non recibía a factura que metía e non ya pagaba, porque me imagino que en algún momento, pues non sei se os alcaldes daquela pues, me pagaban ao día ou como era o tema, non estaba ali, pero me imagino que se lle retrasaba, vostede automáticamente falaba cos seus traballadores, oye, pues es que non me están pagando, non, digo eu. Claro, por qué? Porque se nosotros non pagamos, hai traballadores deses empresarios que ao mellor van ter problemas para cobrar. E iso vostede ten que saber ben, porque foi empresario. Por lo tanto, tería que ser o primeiro interesado en que a xente cobrara en tempo e forma. Para que? Para que isto non se paralice. Ahora mismo está paralizado, por eso saca vostede células de crédito tan a menudo, tan alegremente, 11. E isto que é o que nos dice aos demais? Que vostede plantexa unha incapacidade manifesta para gestionar. Non é así, porque ao principio, mire, empezamos polo tema de darle á Diputación unhos servicios para cobrar. Bien, por qué? Porque nosotros non somos capaces. Bien. Logo vamos con unha subvención que tampouco a tramitamos ben, por tanto, mal tamén. E agora nos presenta unhas facturas que terían que estar pagadas, como esta das sardiñas, do ano pasado, que como dice Isabel ou o Dr. Pita, con suerte ao mellor cobran en decembro, si hai suerte. Por lo tanto, que quere vostede que eu lle diga como señor alcalde? Eu teño que explicar aos veciños que está unha cuestión, como eles nas súas casas, de xestión, de que non se pode gastar, cando xa está destinado para un fin, quitado dai e meterlo noutra cousa. Non, non se pode facer así. Por qué? Porque logo temos estes problemas. Logo non hai para pagar. E yo digo desta maneira a xente para que o entenda ben, porque todo o mundo entende a economía, non fai falta ser Nash, non? Entende todo o mundo, porque na súa casa hai grandes economistas. Nosotros temos veciños que son grandes economistas que ao mellor chegan a fin de mes pues, con uns salarios moi xustos, verdad? Bueno, pois, entende todo o mundo. Se eu tiña pa zapatos 10 e os quitei de zapatos e os metín en espaguetis, non os teño pa zapatos. Agora, se compro zapatos, pois me hipotequei, fixen algo mal. Aquí hai que ir a unha célula de crédito, que é o que vostede fai. E isto, hoxe o vamos a abstener. Pero esta non é a maneira de facelo, señor Juan. E a min me dá... Pódeme creer, me fastidia moitísimo porque vostede sabe o que sufre a xente, porque vostede estuvo aí, seguramente había administracións que non lle pagaban ou que estaba aí tensionado, verdad? Pois lle dice dous exemplos, Viraxes, olha, unha empresa que ten moitos traballadores, algúns deles de aquí do pueblo, a maioría, a Virxe do Cano, pois, 3/4 do mismo. Esta xente que ten unha débeda moi importante con o noso concello, pois claro, están hasta aquí. E a mí me gustaría que vostede analizara isto cando chega a súa casa e diga, bueno, pues ten razón, Valentín, non me vai dar razón, claro, pero ten razón, é verdad que ao mellor sí que pode haber problemas. Simplemente isto. E estou con vostede tamén en que hai que facer e estará, eu lle tendo a mão xa ahora, para que faigamos uns presupuestos con consignación. E estou seguro que a señora Auri, polo que lle levo visto, vai a traballar para que salgan de unha maneira ben. Porque o vexo no tema de a negociación. Con vostede xa é outro tema. Porque vostede vai, non sei, un pouquiño ver como vai a cousa. E iso é o que non me gusta. Moitas gracias, señora alcalde. Non é como vai a cousa. Eu por poñerlle un toque de humor. No, xa, pero non... No, e digo que das sardiñas volven aos xurelos deles. Bueno, sí. Vamos a ver, Valentín. El chocolate. Eu digolle que todos os días, non todas as noches, todos os días, todas as noches, todo o día, me acordo, por favor, un pouquinho de silencio, me acordo da situación que teñen
xente que nosotros no Concello lle debemos algunha factura. Todos os días, porque eu sei o que é. Eu sei o que é que a administración me deba e sei o que é que a administración non me pague o que me debía, que tamén pasou aquí, en este Concello. Vale. En Somozas tamén pasou, en outros sitios. Ben, entón sí que sei o que é eso, porque claro que tuve unha empresa e sei que cales son con traballadores e sei cal é o tema. E eu poidolle dicir que intento que todo se faiga e que se consiga pagarles no menor tempo posible. Eso, dende logo. Despois, falemos todo, un recoñecemento extrajudicial de crédito. Esperen, pero estes que levamos aquí, unha parte, ou a maior parte, facturas de Fenosa, facturas de Portos de Galicia, algunha de Virase, algunha de librería non sei que, outra de imprenta All Blanc, algunha das Sardiñas, facturas... Agro tamén? Agro, vale, que son facturas de ejercicios anteriores que vamos a... Esperen, escoite. Facturas de ejercicios anteriores que as vamos a pagar neste ano, non se pode facer de outra forma que non sexa un recoñecemento extrajudicial. Hai que pagarlo así. A maior parte de facturas tedes aí a relación, gas natural non sei que, ou Fenosa, ou tal. E no medio de todas esas hai algunhas de veciños nosos que teñen algunhas empresas. Algunhas, pero moi poucas. Falémoslo todo. Hai situacións que non quixera ter ninguna, nin a de Viraxes, nin a de Virxe do Carme, ninguna. Porque os servicios que están prestados hai que pagalos. E os materiales que vamos a comprar temos que pagalos. Non me gusta, pero é unha figura, é un procedimento. En Diputación van ser recoñecementos extrajudiciales de crédito, varios durante o ano, os necesarios. Donde temos o problema? O problema non temos en que nosotros, para que nos quede a todos claro, que vosotros xa o sabedes, eu teño de aclarar o millor, porque é a miña función como representante do Concello de todos os veciños e como alcalde. O problema non está que nosotros gastemos máis do que temos, porque se gastáramos máis do que temos, o Concello non tendría remanente. E o remanente vai aumentando cada ano. O ano pasado utilizamos parte del, pero vai aumentando. Se gastáramos máis do que temos, non habría remanente. Nin tiñamos 3 millóns de euros no banco, tampouco. Se nos paga. Onde temos o problema? O problema o temos en que necesitamos un presupuesto... Espera, vai dicir que temos deuda 000. Espere, bueno, Valentín. No, pero isto é un cachondeo. Bueno, Jalín, miren, vou dicir, se non me gusta a explicación que lle estou dando, o convence demasiado... Vale, moi ben. Os dígolle, o problema que temos que ter, que todos temos que facer, nosotros vamos a traballar, e nosotros vamos a facer unha proposta de presuposto, e vosotros tedes que presentar as vosas iniciativas para que faigamos un presupuesto adaptado ao Concello de Ortigueira. É o que necesitamos, para que cada gasto leve a súa proposta de gasto e leve a súa retención de crédito e nun mes ou en cada trimestre podamos ver como vai a evolución a unha determinada fecha e cerramos o ano co mínimo de remanente, que de eso se trata. Non hai outro problema máis, pero aquí nos 4 anos de oposición tamén houve recoñecementos en todos os sitios. E agora o que temos que facer é traballar en ese sentido. E claro, pagarle a esta xente canto antes. Isabel, que vostede me diga, e mañá poñase maos a obra porque hai que chamar as empresas, hai que chamar as empresas e tal. Vote a favor. Para que non me vote a abstención, porque entonces estáme dicindo, faino tú e asumio tú que eu quedo aquí. Vamos a ver. Señor alcalde, con todos os meus respetos e con todo o meu cariño, vamos a ver. Se eu non soupera como vostede traballa, gustosamente lle podría dicir de votarlle a favor. Pero eu como sei de sobre, teño a experiencia de 2 anos, teríame que dar non sei algo para votarlle eu a favor de un reconocimiento extrajudicial recoñecido. Quero dicir, por unha causa excepcional. E teríamos que argumentar moi ben. Evidentemente, xa o sabe, non lle votei a favor en ningún. E recorde que o único que se aprobou foi gracias a que os non escritos nese momento fixermos unha negociación con vostede, verdad? Claro, pero non saleu da súa iniciativa. E agora pretende tamén, claro, que nosotros faigamos os presupostos, porque foi o que lle di, as propostas. Non, usted plantee e negociamos. Usted ten que facer un borrador,
E para que eses presupostos Isabel, salgan eu que adiante... acabo de decir, nosotros facemos o traballo, presentamos ese no, e ustedes bueno. presentan, que creo que quedou bastante claro. Bueno, eu non entendí así, vamos ustedes fan as propostas. Vamos a eso. Auri, ¿tienes algún tema sobre este punto? Sí, Dime. sí, teño. Porque son a portavoz do Sí, sí, sí. Vale, soy, gostaría de la palabra, alcalde. Ven. Porque isto é un pleno do Concello. Eu recomendo a todos vostedes, Partido Popular, primeiro Ortigueira, centristas, que se teñen ganas de votarse, ou se queren xogar ao tenis, váyanse ás pistas de tenis. Se queren, teñen ganas de desahogo, monten ustedes reunións para desahogarse. Ya tenemos. Tomanse unha, claro, pois non se deben desahogar a bondo nas reunións, porque Bueno, Auri, vai o no, porque este é o pleno, o Concello de Ortigueira, é a segunda vez que non teño a palabra, alcalde. É o punto, e como son ademais a concelleira de Facenda, pois sí que teño algo que dicir. Vai haber máis reconhecimentos extrajudiciais de crédito. Por lo menos outros, sí que vai haber. Saben por que vai haber? Porque iniciamos xa un expediente de depuración de facturas. O mellor, como está aquí a señora concelleira, que formou parte do goberno, sendo concelleira de Hacienda, me pode explicar por que están aparecendo, empezamos por 2015, facturas de 2014, sin pagar. Se estuver no 2014 igual yo diría, No, pero no 2014 no estaba. No, bueno, pero como estuvo antes... Pero se me di de que factura se trata, Isabel, seguramente yo sé Isabel, explicar. Non hai Isabel, maneira. por favor, Non hai vamos maneira. a manter o orden do pleno. Hombre, Mire, por Por favor, alusións. cando unha persoa está falando, os demás estamos calados. De acordo? Facemos así. Dade unha palabra. As facturas que teremos neste pleno, e vou intervir neste punto, que depois habrá outro do mesmo calado, corresponden a obras e servicios que foron realmente feitos. Realmente feitos. Son facturas certificadas, conformadas e con crédito. Non encontro o motivo, bueno, non encontro o motivo de por que non van ustedes a votar a favor. Quero decir, en que beneficia que ustedes non voten a favor ou que se absteñan ou que voten en contra, se alguén pensou que votan en contra, o interés xeral? En que beneficia? En que lles beneficia aos veciños e veciñas de Ortigueira? Si quieres lo explico. Pero se podo acabar. Sí, sí. Lo que digo, si quieres luego se lo Luis. Estas explico. facturas non son Luis, facturas te doy la palabra ilegales. después. No, son facturas conformadas por servicios prestados. Que se prestaron no 2018, que non se pagaron no 2018, e se van a pagar agora, porque como é outro exercicio, hai que traer un reconocimiento extrajudicial de crédito, son facturas que se pasaron no 2019. Me parece que o das sardiñas anda por aí. Unha factura que entrou no 2019 non se pode pagar no 2018, ainda que as sardiñas as comeran ustedes no 2018, porque eu non as como. Me parece. Miren, voulles a dicir o traballo que empezamos a facer. Voulles a dicir o traballo que empezamos a facer. Iniciamos un expediente de depuración de facturas, porque sabemos hai que facelo. Xa se fixo un, e xa se trouxo o reconhecemento extrajudicial de crédito a este pleno. Eu non estaba, ustedes tampouco, pero a señora Rego sí, e xa se fixo. Pois hai que facer outro, porque nos estamos encontrando, o do 2015 xa está feito, faremos o do 2016, o do 2017, que hai facturas duplicadas, facturas que o propio programa informático non enlaza ben, e facturas que xa están pagadas e que nos siguen aparecendo como primeiros. Vale. E é certo que hai, para que a fiscalización sea automática e avancemos, que ese é o que temos que facer, reducir drásticamente o período medio de pago a proveedores. Ningún servicio que se preste neste Concello pode estar sin relación contractual co Concello. E iso é o traballo que empezamos a facer, e xa empezamos, e xa estamos co primeiro, e ese é o camiño que vamos a levar. Empezamos tamén xa a elaborar os orzamentos de 2020. Mire, se hai algo que me pon especialmente nerviosa, e eu creo que é que me reconoce, que me recorda un pouco a infancia, é que me estén dicindo, cada momento, teñen ustedes que traballar, poñanse ustedes as pilas, teñen ustedes, oiga, que xa o estamos facendo. Mire, se dentro de 6 meses, ou o 31 de decembro, que é a idea que temos na Concellería e no Concello, o equipo de goberno, co día 31 de decembro estén listos os orzamentos do 2020, listos e negociados coa oposición, contamos con ustedes, das súas propostas, tamén cos traballadores e traballadoras, que aquí mencionanse pouco, últimamente mencionanse pouco, hai que negociar o capítulo 1 dos orzamentos cos representación legal dos traballadores e das traballadoras, e o resto coa oposición. Se podemos as súas propostas, incorporaránse, a 31 de decembro deberían estar os cruzamentos. Bueno, pois, con esas tres opcións, con esas tres líneas de traballo que xa iniciamos,
o período medio de pago a proveedores baixará drásticamente. E seguiremos avanzando máis. Pero, oiga, a quen traballa hai que pagarlle. Recordan, son eles. Neste caso refírome aos proveedores, refírome á xente que pasou as facturas. Recordan, traballaron, fixeron o seu servicio, a factura é legal, a factura está conformada, pasou todos os vistos vos que hai que pasar. E tardou tempo. E agora chegamos aquí e temos que decir, reconocer que esta xente que traballou hai que pagarlle a factura, porque se non saben que pasa, que nos van a demandar ao xulgado. E vamos a ir ao xulgado contencioso. E o xuez vai dicir, oiga, a usted este señor prestoulle o servicio? Sí. E usted pagoulle? No. Pois o señor este está me dicindo que lle ten que pagar. E mire, eu que son o xuez, digolle que ten que pagar, pero que ademais de ter que pagarlle, ten que pagar os intereses desa suma. E ademais, porque usted non lle pagou cando debía haberlle pagado, ni siquiera despois, porque non fixo ningún reconocimiento extrajudicial de deuda, a usted voulle a impuñer as costas. E iso, compañeiros e compañeiras, é diñeiro para o Concello de Figueira, para os vecinos e vecinas. Así que, por que non deixamos, por que non somos... Bueno, xa dixeron ustedes todo o que tenían que decir, espero, xa se desahogaron, xa está, e agora vamos a aprobar, e vamos a decir, xa nos dixeron que fixéramos mal e que somos malos malísimos, aprobemos o reconhecimento extrajudicial de crédito, este, a máis o outro, porque no siguiente xa non vou falar, e xa está, e sigamos traballando, e xa sei o que me vai dicir, señor Pita, xa casi non mo diga, porque xa o sei. Bueno, pero a decir o que queres. Acabei. Bueno, vale, ahora, Isabel, ¿quieres? No, eu non sabía que agora que moderaba os plenos era a portavoz do grupo. vamos a ver. Bueno, eu non sei. Moito cambiou xa isto. Non hai problema, falamos No, o que temos que falar, eu penso que Luis. expuxen a miña... Xa, non vou falar máis nada. Vale, pues entonces vamos a dar a palabra a Luis. Luis non fixo nada. Sí, No, Luis. todavía no, si me lo permitís. A ver, Auri, te repito con todo el cariño, estás ejerciendo tu ministerio de portavocía de una manera que está quedando, vamos, empiezas agresivamente dando stop a un lado y al otro y luego progresivamente vas bajando el tono, la intensidad y la moderación para pedir una colaboración. De todas formas, ese es tu privilegio y es tu potestad, no me meto en ello, pero te lo hago ver por si no te diste cuenta. El hecho de que yo vote a favor implica que estoy tácitamente de acuerdo con lo que tú propones. El hecho de que vote en contra implica que estoy tácitamente en contra de todo lo que tú propones. El hecho de que me abstenga significa yo estoy de acuerdo con lo que haces o la manera en que lo haces, pero no puedo perjudicar o no debo perjudicar a terceros, que es lo que se derivaría de que no se aprobara el punto. Creo que con eso te lo explico. Me parece. No, ya, supongo que ya lo sabías más que yo, pero como me pediste la explicación, te la explico. Lo que vamos es al asunto. A ver, yo si he entendido, soy muy breve, si he entendido bien, yo tiendo una mano y el señor alcalde nos dice, nosotros presentamos una propuesta de presupuestos y luego vosotros hacéis las aportaciones que os parezcan pertinentes. Permítame usted que le corrija. Si quiere usted que hacer las cosas, es mi punto de vista, puede estar de acuerdo o no. En vez de presentar, como dice Isabel, un borrador, que sería una posibilidad, yo creo que lo lógico es que nos sentemos todos y empecemos a hacer en serio y en paralelo, porque eso no quita que ponga usted en orden toda la tesorería, intervención y demás, y en paralelo vamos a ponernos a trabajar sobre qué previsión de gastos tenemos o consideramos imprescindibles y qué previsión de ingresos se supone que vamos a recibir. Luis. Y sobre ello, entre todos, y no yo propongo y tú contestas y luego yo digo y tal, eso no es manera de trabajar en equipo, es mi opinión, Luis, igual es mi opinión. Escucha, igual lo expliqué mal. Para que nosotros nos sentemos todos, tenemos que ter un guión sobre a mesa, que é o borrador que o que falaba eu. Non podemos sentarnos ca mesa limpia. Fixaxe moitos presupostos cando estades aquí no Concello como portavoz, do cal podéis falar moitas cousas, pero nosotros hacia os presupostos temos que ter un borrador que xa sale de intervención con todos os gastos, con todos os ingresos que vamos a ter previstos no Concello, e a partir de aí razonamos. É o que me refería, non me refería a que nosotros impuñéramos xa o documento encuadernado, non. É ter o noso guión para traballar todos, o cal vos pido a máxima colaboración, vale? Para Valentín, deixa Por falar. alusión. Espera. Valentín, no, despois ao final. Non, si queres dicir. Non entendo. Despois, digo. Eu son do... A ver, dei a palabra a Valentín. Ok. Eu que lles comentaba antes de que nosotros nos abstemos porque non podemos votar a favor.
Vostede leva, si sacara un par de facturas, porque sabe vostede que está no xulgado, nosotros votaríamos a favor de 1000 amores, pero presenta isto, nosotros nos abstemos e na mesma postura que o señor Pita e non sei o que vai a votar a señora Rego, pero a abstención quere dicir justamente. Eu entendo perfectamente. Casi me lleva convencida. E cando lle dixen a señora Aure que as células, bueno, yo dixen a usted, que acaba de chegar, que 10 células extrajudiciales de crédito, esta 11, non son as formas de facer as cousas, que xa sabemos que vai haber outra máis, ¿no? Porque xa non está advertindo. Xa explicará, ¿no? E teremos o mellor reunións e tal, e o mellor nos fai ver que, oye, pues, non queda máis remedio, porque agora estamos desa maneira e tal, pero eu falo do futuro. Entón, no futuro, isto, sabe vostede, igual que sei eu, que non é a maneira de facer as cousas. Temos que ter consignacións presupuestarias para que non haxa este problema. É que o problema non é que nosotros teñamos a culpa se votamos en contra. O problema o tuvo o grupo de goberno que non pagou as facturas cando tiña que pagar. Ese foi o problema. Onde estaban os cartos para pagar esas facturas? Pois habería que mirar onde se colleron e onde se mandaron. Non sei, porque ao mellor pensa vostede que nosotros tampouco fixemos nunca. Non. Aí había unhas dotacións presupuestarias e polo que fora, pois se lle quitaron as sardiñas e se lle puxeron a outro sitio. Ou o señor non sei que fixo e logo tal, pero o que non pode ser é que non aparezcan os cartos, porque estén noutro sitio, ou noutra partida, ou noutro tema. Entón, ten razón a señora Isabel que hai que facer unha previsión. E a mellor previsión é un orzamento. E con eso non hai problema ningún. E xa verá vostede como non ten que facer tantas células extrajudiciales. Fijo que non. No, xo sei. Claro, verdad? Eu xa sei como é un presuposto novo e digo que o que máis desexo é que nos haxa, que o presuposto 2020 saia daqui por unanimidade. É o que máis desexo. Moitas gracias. A ti. Sí, Finalizamos. solo por alusións, pero vamos a facer o presuposto. Aí, en eso, e solo en eso, coincido con vostede. Bueno, Señor Pita, por alusións tiño que contestar. Mire, hai días que son simpáticas e días que son unha borde insoportable. E seguramente vostede tamén. Pero eu nunca lle faría unha apreciación así nun pleno do Concello. De verdade. Eu arreo estopa e ás veces para arreala e outras veces para defenderme, porque tampouco é que ustedes se queden cortos, verdad? Ou cortas arreando estopa. Así que... No. bueno, xa está. Mire, Espera que despois de outubro. Señor Pita, só unha cousa lle quería dicir. Eu son moi traballadora, é certo. Pero ese traballo que dice usted pode traballar e facer, non. Eu vou poñer o que estea da miña parte, pero ese traballo vai non facer traballadores e as traballadoras do Concello, porque además é a súa función, traballar e facer esas cousas. Non son eles, non eu. Non me vou levar ningún mérito que non me corresponda, descuido. Ben, entendemos como se falla en moitas cosas. Bueno, e pasamos logo a votación. E votos a favor, votos en contra e abstencións. 6 a favor e 7 abstencións. Ben, o seguinte, expediente número 894/2019, recoñecemento extrajudicial de crédito, relación 7/2019 e Portos de Galicia. Bueno, o mismo. Sí, pero eu leo a proposta. A segunda parte. A proposta é a mesma con relación a relación número 7 de as facturas que constan no expediente que teñen vostedes. É unha relación por importe de 166.290,50 euros e a liquidación de Portos de Galicia por importe total de 1.214,20 cartos. A proposta de acordo é resolver a discrepancia e aprobar o recoñecemento dos créditos que figuran no expediente na táboa correspondentes a exercicios anteriores e incluídos en esa relación de facturas. A 7 de 2019 e as liquidacións de Portos de Galicia. Ben, gracias a vos. No. Bueno, pasamos logo a votación e votos a favor, votos en contra e abstencións. Ben, gracias. Siguiente punto, expediente número 468/2019. Declarar deserta a licitación do concurso de concesións de maniais
dos postos fixos vacantes no mercado municipal de abastos de Santa Marta e apertura dunha nova licitación. Ahorita se falamos. Ben, proponse ao Pleno o seguinte acordo: declarar deserto o procedimento aberto para a adjudicación mediante concurso e a concesión de manial de postos fixos vacantes no mercado municipal de abastos da Vila de Santa Marta, por entender que a única licitadora que se presentou ao mesmo retirou a súa oferta ao non dar cumprimento ao requerimento da mesa de contratación para que presentase a documentación justificativa de reunir os requisitos para resultar adjudicataria. Segundo, aprobar a apertura do expediente para a adjudicación mediante concurso da concesión de manial de postos fixos vacante no mercado municipal de abastos da Villa de Santa Marta de Ortigueira, cualificados como ben de dominio público, que a continuación se indican no que rexerá o prego de condicións económico-administrativas aprobado polo Concello pleno do día 6 de maio de 2019. Terceiro, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante ao que se accederá a través da plataforma de contratación do sector público para que durante o prazo de 15 días naturais dende a súa publicación non se poidan presentar as proposicións. A SEMEDE, con fin de dar a máxima difusión ao procedimento, publicarase dito anuncio na sede electrónica do Concello en un periódico de maior difusión. Terminache, non? Sí, Bueno, solo digo que se diría a maior publicidade posible, a ver se dunha vez dan salida e alguén pois poida poñer e utilizar o posto do mercado, que se non vai caer todo. Sí, estou de acordo. Xa o intentamos máis veces, volvemos outra vez máis e seguiremos. E se non sale, pois haberá que revisar pois, os precios ou as condicións nas que se están facendo, porque algo ten que fallar. Sí, listo. Sí. A ver, a mí, dado que en esta ocasión me dan ustedes la oportunidad, rara avis, de ser netamente constructivo, voy a intentar serlo. Más allá del punto en sí, que es la reposición, intentarlo leer, por supuesto que estoy de acuerdo, a mí lo que me queda es el trasfondo de la cuestión. No encuentran ustedes a nadie para que se haga cargo de un puesto en el mercado. Y eso me preocupa. Y creo que nos debería preocupar a todos. A lo mejor lo que tenemos que hacer es intentarle buscar la manera de darle vida a nuestro mercado. Igual había que organizar, no sé, actividades los fines de semana o buscar asociaciones que igual tienen algún tipo de afinidad por el mercado, por la zona. Algo habría que hacer. Y creo que lo constructivo en este caso sería que nos sentáramos, aportáramos todos algo y a ver si se nos ocurre alguna idea, alguna posibilidad, alguna forma de darle vida a nuestro mercado, que de eso se trata. Más allá del hecho de que haya o no gente que se presente, ¿por qué no se presenta? ¿Y qué podemos hacer al respecto? Que es lo que a mí me preocupa. Bueno, si yo opino... No, te toca. En este punto nosotros, pues claro, estamos preocupados tamén, porque claro, non deixa de ser comercio e non deixa de ser para nosotros unha riqueza que teñamos locales e que é verdad que é unha pena que estén pechados, non? Eu creo que teríamos que mirar o reglamento, seguramente modificalo, ver de que maneira, ao mellor, os veciños que queren emprender algún tipo de negocio, pois o ben atractivo, e que lle xeneremos a eles tamén algún beneficio, seguramente, non? Porque, ao mellor, de entrada, non? Tal como está o panorama en Ortigueira hoxe, claro, non apetece montar un negocio. Por tanto, ao mellor, para eso estamos nós tamén, para generar, ao mellor, expectativas, que poden ser a nivel de axudas económicas que se poden ver nos orzamentos, ou de alguna maneira, pero axudar o emprendemento. E nosotros neste grupo queremos que ese emprendemento, incluso se pode ser de xente nova, mellor, porque iso vai generar máis riqueza, non? Por lo tanto, ao mellor, señor alcalde, sería bon mirar o regulamento municipal e intentar xerar, ao mellor, algún tipo de modificación que lle faiga máis atractiva a xente isto. E logo, me gustaría que, falando dos locales no mercado, pois, claro, pero logo hai outras instalacións, por exemplo, o tema da piscina, non? Cafetería da piscina, pois eu creo que está mellor aberta que pechada. Eu creo que o cree todo o mundo. Entón, de que maneira podemos incentivar para que alguén o poida coller? O albergue de Mera, o centro... Bueno, hai moitos locales que saben vostede, e o saben todos os veciños, que están pechados e en unha situación de cerrado e abandonado. E iso genera un problema, porque temos uns locales parados
que están generando gastos seguramente de luces e tal, porque vamos dar de baixa esas luces e tal, que ao final non están repercutindo en beneficios para o pueblo, que é polo que estamos aquí, para intentar buscar beneficios e que todos ao final que vivimos aquí pois teñamos uns servicios cada vez de máis calidade. Moitas gracias, señor Alcalde. Gracias, Valentín. Auri, ¿es algún tema? No. Bueno, eu que quero dicir é que estou de acordo con Isabel no tema do precio. Eu creo que estou convencido de que claro, 200 euros ao mes ao mellor é moito, porque se nosotros pudiéramos baixar ese precio, se tuéramos a posibilidad de baixarlo, que xa non, bueno, agora estaba comentando con os secretarios a posibilidad, e non esa posibilidad, porque hai que facer unha valoración económica do local e sale o precio que sale, non podemos. Pero eu se pudiéramos, o mellor sería partidario de habendo a posibilidad de dar un tempo de que esa persona pudiera estar aí pagando un precio mínimo, simbólico. Tampouco non é posible por lei. E así, claro, non damos conseguido solucionar este problema. Dos outros centros intentámoslo en todo. San Adrián estuvo funcionando por todo lugar. E claro, quedanche desierto. Cristina queda desierto porque non pode vender bebidas alcohólicas. Hai que volver outra vez. Que pasa? Que agora cambiou a lei. Entonces, cada sitio que queiramos, cando queiramos sacar o concurso, veredes que vai levar un estudio económico e unha valoración económica dese local. Esa valoración económica, o que vai o mellor, non lle cadra, porque 200 euros nun posto da plaza, que é o que están pagando agora, todo eso, e po que empeza é moito. E despois, o uso deles. Nalgúna ocasión que chovía moito, incluso lle dixen os que están ali que veñen cas frutas e verduras que entrasen. Non queren. Non queren entrar para dentro do mercado, prefieren estar fora, ainda que sea un día de mercado de mal tempo. Falade con eles e comentadelo. E xa veredes como non queren pasar para dentro. Non acabo de entender, porque as instalacións fixeronse no seu momento, pero son boas. E hai as mesas de acero oxidable e todo iso está ben para traballar. Pero temos esa dificultad. Seguimos intentando e a ver se vemos alguna forma de baixar ese coste, non sei como, pero hai que pelearlo. Pero estou de acordo co problema, non é que a xente quere ir ou non. De feito, agora, esta persona quería ir para o mercado. Era unha boa idea, porque tiñamos alguén máis, bueno, pero non puido ser, pero bueno, seguimos traballando, vale? E, bueno, pasamos a votación deste punto. Sí. Votos a favor? Unanimidade. E, bueno, siguiente punto, que é o punto número 12, expediente número 939/2019, e son os festivos locais que decidimos para o ano 2020. E Auri. Ben, propónse ao pleno a adopción do seguinte acordo: determinar como festas de carácter local para a súa inclusión no calendario laboral do ano 2020 as dúas seguintes: o 25 de febreiro, martes de Entroido, e o 29 de xullo, día de Santa Marta. E segundo, remitir certificación do presente acordo á Xefatura Territorial da Coruña da Consellería de Economía, Emprego e Industria. Bueno, é breve. Sí, Isabel. Pero como concelleira dar as gracias porque polo menos podemos conciliar a vida laboral ca familiar debido ao ponte da martes de Carnaval. A terceira, conseguimos. Gracias. Claro, estoy plenamente de acuerdo. Yo me reservo el derecho de opinar al respecto de este punto cuando sea precedente, que no será ahora. No. De momento sí. Valentín, bueno, nos tenías. Sí. Valentín. Non tengo comentario. No. Bueno, volvemos outra vez á costumbre. De costumbre, pois, Santa Marta e martes de Carnaval. E vale, eu asumo as propostas dos anos anteriores cando non se... un ano, creo, non? Que non se meteu martes de Carnaval, non? Dous anos, bueno. Por qué? Porque os veciños de Espasante pois me pediran en ese momento pois que querían pois eso, que fora festivo pois San Antonio dada a coincidencia do fin de semana. E ese ano pois fixemos ese cambio. Pero bueno, escoitei moita xente e moita xente valora máis pois eso, pois martes de Carnaval e, bueno, pois decidimos así, tamén é costumbre que hai aquí de todos estes anos. Vale, facemos así, o que temos que mirar é a ver se conseguimos facer un bon carnaval, eso sí, entre todos, e xa está, vale? A ver se podemos. Bueno, votación, votos a favor,
Bueno. Sí. Siguiente punto. Expediente número 1401/2018, que é a solicitud de distinción de diversos consorcios forestais. O Concello de Figueira é titular de varios montes comunais, os cales están consorciados coa actual Consellería do Medio Rural. O Servicio de Montes, con data 23 de julio de 2018, a petición deste Concello, informa que, en relación ao estado actual de contas dos montes pertencentes ao Concello de Ortigueira, comunícolle que en aplicación da disposición transitoria cuarta da Lei 9/2017 do 26 de decembro de medidas fiscais e administrativas pola que se modifica a Lei 7/2012 de Montes de Galicia, todos os montes de pertenza dese Concello non presentan saldo devedor, a excepción do monte C2042 Monte Calvelo, que ten unha débeda de 2.190 euros. Tendo en conta o disposto en dita disposición transitoria, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: solicitar á Consellería de Medio Rural que, previa elaboración e aprobación pola Administración Forestal do documento de ordenación da xestión forestal co arranxo ao artículo 81 da Lei 7/2012 de Montes de Galicia e demais trámites regulamentarios, proceda á cancelación dos consorcios correspondentes relativos aos montes de titularidade do Concello de Ortigueira, que a continuación se indican aos efectos de que esta administración local o xestione directamente. Carabelote, Ramisquido e Común de Couzadoiro, número de elenco C2039, Monte Calvelo, número de elenco C2042, Mañón, número de elenco C2041, Panda, número de elenco C2043, Faladora, número de elenco C2040, Can de Carracedo e Chan de Salgueiro, número de elenco C2038 e Fonte, Toxo ou Pena Branca, número de elenco 2044. Ben, gracias, Aura. Isa, tes a falar. Bueno, considero que está de sobra demostrado que eu, como concelleira, sempre apoiei a extensión do consorcio ca Xunta de Galicia. Que é mellor que os veciños participen na xestión dos montes comunais, xa que son eles os conocedores dos seus beneficios e do que se pode xenerar, dos beneficios que pode xenerar o monte. E outra vez, cando foi esta proposta, non todos os montes tiñan as mesmas condicións. E, por parte do grupo de goberno, non se falou cas asociacións, comunidades de montes nese momento en limbo, ou como se lle poida chamar, e había unha comunidade que estaba nun procedimento xudicial. Por lo tanto, cando nosotros votamos en contra, é unha, porque non se falou cas partes interesadas, que son os veciños, onde teñen os seus montes, e outra porque non tiñan todas as condicións, non tiñan as mesmas condicións os montes. Eu, naquel momento, e agora tamén o saben, falei cas distintas comunidades de montes, además a mí é un tema que me gusta moito. Están de acordo en que se faiga, vaise facer unha revisión, podese facer unha revisión do oficio da cancelación deste consorcio hasta o 31 de decembro de 2021, por eso, aínda que nosotros votáramos en contra nese momento e nosotros yo trasladamos ás comunidades de montes porque era así, porque unha comunidade de montes nos dixo que de momento eles, e por eso consideramos que todos tiñan que ter as mesmas condicións para desconsorciar, e por eso agora evidentemente eu vou votar a favor do desconsorcio de montes. Solo por poñerlle algo, quero saber que nos fai falta o estado de contas a día da aprobación do pleno, porque a última revisión que está é de outubro, que supoño que non haberá grande variación, e saber exactamente eses 2.190 euros que lle debe ao Monte Calvelo, como se vai facer para un reconocimiento extrajudicial para pagar a débeda de Monte Calvelo. Falolle apróbelo, votolle a favor. Outra cuestión, considero que unha vez que esteñan desconsorciados, como dixen os veciños das parroquias onde esteñan situados estes montes comunales, son os conhecedores e son quen mellor sabe como xestionar nesa parroquia
eses beneficios. Entón, considero que hai que facer despois un grupo de traballo, ou chámeselle, mi igual o nombre, e que sea partícipe, porque sí, o Concello é o titular, pero quen sabe e quen conoce exactamente son os veciños, e van a traballar por sacarlle o máximo rendimento. Non me cabe a menor duda, eu conozco todas as comunidades de montes, non me cabe a menor duda de que o van facer. Estou de acordo. Gracias. A ver, Luis. En este punto tengo un especial cariño, porque esta es la primera propuesta que nuestro grupo presentó directamente al Ayuntamiento, y agradezco y me place enormemente que el grupo de gobierno, que el PSOE, la haya hecho propia, la traiga, la exponga con el cariño y... No, estou vendo do mandato anterior. No mandato hablaremos ben as cousas. No mandato anterior. Os puntos sobre así, Luis. Capitán general o teniente coronel, como usted quiera. Lo importante, me parece muy bien. Me parece muy bien. Le hable usted como quiera. Lo importante es la realidad, y la realidad es que para este ayuntamiento es un beneficio muy importante de que recuperemos los montes consorciados y que empecemos a gestionarlos de forma adecuada. Sumamente importante. Pero no podemos quedarnos en esto, porque una vez que consigamos la gestión directa, debemos ponernos en contacto con profesionales, y aquí tenemos un mogollón, porque aquí las cosas en el monte se hacen bastante bien, y estos profesionales son los que nos deben orientar en cuanto a cómo se hace la gestión, el inventariado, cuánto vale o deja de valer la madera a fecha actual, qué plan de gestión se puede realizar, qué plantaciones son convenientes en un sitio o en el otro, qué es más conveniente para según qué parroquia. Y por supuesto esto tiene que formar, o tiene que estar imbricado en la opinión de los vecinos de cada parroquia, de cada monte. Y como no puede ser de otra manera, los beneficios que se deriven, y no me cabe duda de que se derivarán si la gestión es buena, tienen que ir directamente a los vecinos del monte en cuestión. Señores, somos un ayuntamiento eminentemente forestal. Esta es hoy nuestra fuerza, y yo creo, sinceramente creo, que tenemos que apostar con fuerza y decisión por la gestión forestal y el aprovechamiento máximo de nuestros montes. Por supuesto que a favor. Aunque sea idea suya, da igual. Sí, gracias, Luis. Deixamos aclarado. Sí, ¿cómo no? Eu que teu non chuquito, non? Valentín. Logo de medallas, partidas. Eso non. Nosotros, gracias, señor alcalde, nosotros o levábamos no noso programa, por lo tanto, completamente a favor de que os veciños sean beneficiarios do que a eles lles corresponde, e nosotros non estar máis que moi contentos de que esta proposta saia e que se poida ejecutar o antes posible. Moitas gracias, señor alcalde. Audi? Bueno, quero dicir que estou igual de contento que vosotros, porque era unha ilusión que tiña, que cando entramos aquí no Concello, cando estábamos todos, miramos os poucos días, non? O pouco tempo, cal era a situación que había cos montes que temos que facer do Xunto. En ese momento debíamos 119.000 euros. Tampouco non podíamos meternos a eso porque había unha situación económica máis complicada. Bueno, vimos eso e non lle demos adiante en ese momento. 119.000 euros era bastante, e bueno, eso. Durante nos 4 anos tuve alguna reunión con directores de montes e eso, e eu vin intención eles en que estarían a favor de desconsorciar. Pasaron os 4 anos, vendíase madeira, todo eso, bueno, houve os seus movimentos nos montes, e nosotros, agora, a última cifra que temos, que era o que comentaba antes Isabel, era sobre 2.100 euros, non? Agora teñenos que dar a última. Que digo eu? Que despois de tantos anos que levan os montes consorciados, toda esa cantidad de montes que dixo ahora e iso, ainda agora, despois de todos anos, ainda lles debemos 2.100 euros, non? Son moitas hectáreas, só un deles xa son 250 hectáreas, un monte de utilidade pública, pero bueno, pasan de 300 hectáreas. Eu creo que calquer persoa que teña propiedade forestal, e aquí no Tieira hai moitos profesionales do sector forestal,
saben que con esa cantidad de hectáreas, en la que fora todo unha parte, eucalipto, nítenes, pino, o que sea, e nosotros vamos a sacar moito máis rendimento, e os veciños van a sacar máis rendimento. A administración ten moito monte por todo Galicia, e non vai facer aquí algo especial en Ortigueira. Quen se ten que preocupar do monte de Ortigueira somos nosotros, somos os veciños de Ortigueira. E eu digo que se lle vai sacar moitos cartos ao monte. Turno de eucalipto nítens, 12 anos, 15 anos, pasan rápido, e xa podes vender, non? E por eso, comparto con vosotros, estou moi contento de que este punto saia adiante, saia por unanimidade, e que despois, entre todos, pues, que señamos capaces de xestionar o mellor posible. Non xenera só ingresos, tamén traballo, e ao final, hai moito, como decías, Luís, hai moitos profesionales que se dedican a isto e que bueno, que para nosotros pues, vai ser ben. Tamén temos que dicir que temos existencias, o monte non está vacío. Hai que valorar as existencias que hai ahora mismo, a ubicación, que eso moito estará en turno de vento, ou mellor a 2, 3, 4, 5 ou 10 anos de turno para poder vender. Ahora mismo que hai unha subasta da cal cada vez que venden ese lote danos a nosotros unha parte, pero non temos control nin da madeira que se vende, nin de recollemos o que nos dan, porque tampouco, como administración contra administración, non temos de outra forma. Así que da ben. Dou as gracias a todos por compartir isto, porque, xa vos digo, para min alegrame e era unha ilusión para min, por noso gobierno. E, bueno, pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Bueno, vamos aos siguientes puntos. Luís, ahora sempre quero dar chuteo. Estes puntos, como teu permiso, me tienes de portavoz, estes puntos son iniciativa de primeiro Ortigueira, logo dou a palabra que nos expone. Que final como yo? Sí, vamos, si queres que os poña a abrir, eu douche aquí a opción, porque... Por favor. Porque eres o Por proponente. favor. Reducción da tasa por expedición de informes ou certificacións urbanísticas, que é unha proposta presentada polo Concello de Luís Pachento, e que di: segundo a Ordenanza Fiscal número 22, reguladora das tasas por expedición de documentos administrativos, no seu artículo 6 referente á cuota tributaria, establece no seu epígrafe 3.2 que por cada informe ou certificación urbanística o importe da mesma ascenda a 52,27 euros. Dado que nos concellos que temos arredor os importes oscilan entre 7 euros no Concello de As Pontes e de 22,5 euros no Concello de Cariño, e considerando que o Concello de Ortigueira é un concello eminentemente forestal, para favorecer a concentración dos montes e aumentar o seu rendimento, propoñemos que o Pleno adote o seguinte. Bueno, isto tratouse na comisión informativa e por unanimidade propónse que se realice un estudio económico do custe da expedición do certificado urbanístico contemplado no epígrafe 3.2 da Ordenanza Fiscal número 22, reguladora da taxa pola expedición de documentos administrativos. Ahora, si quieres... No, cedo llevo a palabra e despois... Muchas gracias. Ortigueira es un ayuntamiento donde el sector forestal es y debe ser en el futuro un motor importante de desarrollo económico. En eso estamos todos de acuerdo y enlazando con el punto anterior. La agrupación de montes y la concentración parcelaria no cabe duda de que deben de ser una herramienta que consiga una industria forestal potente, con mejores precios, tanto en la madera como en oportunidades de trabajo. La Xunta de Galicia quiso favorecer la compraventa de parcelas en el rural, eliminando el impuesto de transmisiones patrimoniales. Eso trajo consigo la necesidad, porque antes no era obligatorio, de emitir un certificado urbanístico para el consiguiente registro, en cuanto se realiza una compraventa. La disparidad, el problema, la realidad es que entre nuestro ayuntamiento y los circundantes, sin irnos demasiado lejos, pero podemos ir más lejos y daría igual, hay una horquilla, una diferencia entre 7 euros en el más barato y hasta 22,5 en el más caro del entorno. Les ganamos a todos por goleada con un 52,27 euros por certificado. Visto así a bola pájaro parece como mínimo un poquito abusivo. Bien,
Lo que se propone es mejorar la recaudación y no aminorarla, como puede parecer, y me explico. La inmensa... Bueno, se ha hecho un pequeño intento por parte del Concello, yo me imagino que bien intencionado, de minorizar un poquito esta tasa, porque a todas luces era un tanto exagerada. Nosotros y muchos vecinos en su momento presentamos una solicitud para que se bajara. La consecuencia, repito, bien intencionada del Ayuntamiento, fue una pequeña falacia, con perdón, y es que en vez de cobrar el epígrafe que se debía de cobrar, se estaba aplicando una tasa que no es la correcta. Con lo cual se conseguía un modesto ahorro de hasta un 31,37 en vez de los 55. Esto es un error, no se puede aplicar la tasa porque no es la correcta, ¿no? Lo que nosotros pedimos es que de entrada vamos a hacer un informe económico para valorar en realidad cuánto realmente nos cuesta realizar ese informe y aplicarle la tasa correspondiente que se precise. El hacer las cosas bien no puede traer más que beneficios. Mucha gente, como iba a decir antes, no está pagando este informe. Están buscando otras vías de forma que no tenga que pagarlo. Bien aplican su decisión patrimonial, que le cuesta mucho menos, o bien simplemente no lo pagan y lo dejan sin registrar hasta que sea absolutamente imprescindible. Consecuencia, no estamos recaudando prácticamente nada por este concepto. Si el precio que se aplica es razonable y justo, vamos a pasar de recaudar 0 o 1 o 2, a lo mejor 52 en uno solo que pica, a recaudar lo justo y razonable por un montón de gente que realiza intercambios. Repito, se trata de favorecer el monte y la economía forestal, sin menoscabo de que se hagan las cosas como Dios manda. Algo hasta ahora se debía de estar haciendo mal, y esto es lo que pido, que revisemos este asunto, que se haga el informe económico, que se vea cuánto se puede o es menester cobrar y aplicarlo en condiciones. Isabel. Bueno, pouco queda que dicir, é certo, hasta o momento en que o Rexistro da Propiedade non solicitaba ese certificado, non se estaba ingresando prácticamente nada por este concepto de informe de certificación urbanística de 52,27. E agora moita xente, nosotros, bueno, sabemos máis ou menos o que costa pues, un ferrado de finca, de parcela ou de monte en rústico, uns 300 euros e já, mira, se aplicamos o 10% son 30 euros. Eu desde logo pago os 30 e non veño solicitar o certificado ao Concello. Cando é máis costoso? Pois cando hai moitas fincas. Entonces, por eso, a esperas do estudio económico, nosotros considerábamos que era moito mellor crear unha tasa especial, nada máis que para este punto, nada máis para este trámite, co cual é mellor recaudar, facer 100 certificados a 15 euros, que facer 3 a 57. A idea económica, aí está claro, hai un pouco máis de traballo, pero unha vez que se fai un certificado urbanístico, si bien te salen como rosquillas. Entonces, simplemente é iso. Eu considero que era, o ideal será, porque estas tasas, debido ao plan de axuste, non se van poder modificar, e entonces sería crear unha nova que estableza que sí que se van a generar ingresos. Sí. Nosotros non estamos máis que a favor, tamén. Querelle contestar? No, contesta. Crearlle a favor de que se cree un estudio e de que se vexa si isto realmente os técnicos terán que decir en que momento estamos e de que maneira vai a ser mellor para nosotros, e nosotros a favor de que se faigan as cousas ben. E a partir de aí, os técnicos nos dirán, oye, é mellor esta vía ou é mellor a outra, e non hai máis. É dicir, non vamos a xogar aquí a ser técnicos nosotros, simplemente temos que decir, está que sea un estudio. Eu sí, e o meu grupo tamén, a favor de aprobar este estudio, logo que nos digan. Sí, nada, a ver, facelo, evidentemente unha casa non se pode subir nin baixar arbitrariamente, é necesario previamente o estudio económico-financiero, por tanto, ben solicitado, é un estudio económico-financiero que van a ter que facer en intervención tesorería,
tesorería sobre todo, os traballadores e as traballadoras. O resultado que nos vai a dar é que coste ten para o Concello, valorando todos os elementos que interveñen na confección dese certificado, que coste ten para o Concello ese certificado. Eu non sei o resultado que vai a salir de aí, pero que pasa se nos dice que temos que seguir cobrando 52 euros? Ou temos que cobrar 56? Pois acatamos. Non pode ser de outra Quero maneira. dicir, no, pero sí, eu de acordo con que se faga o estudio económico financiero, con todo o que se supone carga de traballo para un servicio xa bastante menguado. Ben, vamos a ver, Pedro Razón todos. Por un lado, hai que partir de facer o estudio e saber o que nos sale, e por outro lado, o que dixo Isa, crear un novo epígrafe para este tema, pero o que se trata é de valorar o tempo que tal. Donde está o problema? Que non é un solo un informe, cando fan unha permuta son dous, un para cada un, creo, non? Son dous, entonces unha finca, que decías, de 300 euros o ferrado, pagas 100, porque son dous, a veces compensa ou non compensa. Posible, claro, hai que ver o que nos vai salir a valoración. Eu vi informes distintos ao que se están facendo aquí no Concello, pero os que se fan aquí, a mí o que me dicen por parte do Servicio de Urbanismo que é o que hai, que ese informe é así, leva 3 follas, leva 4 follas, bueno, o que sea. Que estamos informando aí? Non estás informando, como vin algún de mañón ou de moecho de cariño, é rústica ou non é rústica, que é o que pido o registro, non pido outra cousa. Nosotros aquí, co tipo de informe que están sacando, é rústica, podes facer isto, non podes construir, non podes dedicar a actividade non sei que, non se necesita todo eso, pero é o que hai. Entonces, valoremos canto tempo lle ten que dedicar ese operario municipal a facer ese informe, polo precio de hora, que xa non lo dirá o tesorero, e despois a parte de Isabel. Metemos un epígrafe novo, unha folla sola e rústico, e xa está. E sí que vamos a aumentar moitísimo, bueno, unha xente que a xente quere facer ben, a xente non quere facer o que se está facendo, que sabemos todos, non? Quere facer as cousas ben. E están máis contentos desa forma porque facilita varias cousas. Unha é que o poden inscribir. E outra que xa asumen o valor da finca e non ten despois unha revisión desa valoración desa parcela. Que iso ainda é máis importante. Porque o mellor pos de 200 euros e a Hacienda che dice que vale 400. Bueno, facemos así. Pasamos logo a votación deste punto. Votos a favor? Unanimidade. Bueno, siguiente punto. Está salindo ben, non, señor alcalde? Estamos votando. Siguiente punto. Non sei que ixe. Bueno, non. Iso, que salen ben as cousas, non é só para o alcalde, para todo. Para toda a corporación, estou contento. Siguiente punto, creación dunha comisión de seguimento sobre a vía de altas prestacións Ortigueira e San Sadurniño. Tamén é proposta de primeiro Ortigueira, ilustrita, facemos o mesmo que outra vez. Sí. Auri, tes a palabra. Sí, tes a palabra porque quero que introduzcas tu punto e despois damos a palabra. Creación dunha comisión de seguimento sobre a vía de altas prestacións Ortigueira e San Sadurniño. Exposición de motivos. Ortigueira e a súa comarca levan moitos anos illadas dos núcleos de poboacións máis importantes como a Coruña ou Ferrol con o seguinte prexuicio en temas sanitarios, industriales ou comerciais, o que está axudando a despoboación e a falta de recursos do noso concello e da súa comarca. A vía de altas prestacións comezouse un tramo que circunvala a Ortigueira, pero que actualmente non ven de ningún sitio e non nos leva a ningún lado. É importante para poder conseguir o obxectivo de rematar esta vía de comunicación, facelo con todas as forzas políticas unidas, incluindo os municipios veciños que tamén se ven afectados deste illamento. Por todo isto, propóse adoptar o seguinte acordo: crear unha comisión onde estean representados todos os partidos deste pleno para comenzar os contactos coa Consellería de Infraestructuras e Concellos veciños co fin de coñecer como están os trámites dos seguintes tramos da VAP e os seus prazos, así como trasladar as nosas propostas e necesidades do Concello de Ortigueira en infraestructuras de comunicación. Gracias, Luis, esa palabra. Con permiso. Quisiera que esto, sé que estamos cansados, llevamos 3 horas, los focos me están haciendo sudar la gota gorda,
Pero creo que es importante, y esto no es una cuestión demagógica, creo que la declaración de intenciones que nosotros, nuestro grupo, pretende hacer, nos parece de suma importancia. En julio del 2013, el señor presidente actual de la Xunta, don Alberto Núñez Feijóo, inauguraba el tramo, esa carretera estupenda, que está en medio de la nada, ni va a ningún sitio ni viene de ningún lado. Desde entonces, desde que se inauguró ese tramo, que no está conectado por ningún sitio, no se ha invertido un solo euro en completar esa carretera, ni uno solo. Y desde entonces, Ortigueira y toda su comarca no ha dejado de perder población, riqueza, puestos de trabajo y posibilidades de desarrollo. Esto es un hecho. Nosotros proponemos hacer algo para cambiar la tendencia. No pretendemos que se construya la carretera mañana ni dentro de 5 años. Lo que pretendemos es poner el foco de esta situación, que somos todos conscientes de que Ortigueira y sus aledaños necesitan comunicación. No solo la carretera, evidentemente, lo apuntaba en comisión, también otras vías de comunicación, autobuses, trenes, etc. Pero por algo había que empezar y en algún momento alguien tiene que poner el foco, el altavoz, en el hecho de que estamos absolutamente olvidados y dejados de la mano de Dios de las inversiones en infraestructuras. Y eso también es un hecho. Somos todos conscientes que no es lo mismo llegar llevar la aspa a mi sardina. Yo me tardo en trasladar a un enfermo desde Ortigueira hasta el hospital Arquitecto Marcide, un promedio de 45 minutos en una ambulancia, que no es que corra mucho, es que no para, no se detiene. Y son 45 minutos largos. Quien dice eso dice para cualquier empresario que pretenda arriesgadamente poner su dinero y su tiempo y sus ganas, entrar a algún tipo de industria o de inversión para crear riqueza, tiene el hándicap de que colocar su producto le lleva una burrada de tiempo y dinero para colocarlo en una vía medianamente decente de comunicación. Y eso es otro hecho. ¿Cómo es posible entonces que no estemos de acuerdo en ponernos a trabajar en conseguir que se nos haga caso? Esto es una carrera de fondo. ¿Qué pretendemos? Pretendemos levantar la voz y decir no estamos de acuerdo con la tontería que se supone que nos quieren hacer de quitar 1 o 2 curvas o 3 o 4. No estamos de acuerdo en que no se invierta ni un solo euro en la zona de Ortigueira y en sus comunicaciones. No estamos de acuerdo en absoluto en que nos dejen totalmente abandonados sin que podamos decir ni mu. Eso es lo que queremos. Empezar a decir no mu, sino protesto. Y seguiré protestando y seguiré alzando la voz, como sea necesario, para que se nos haga caso de una vez. Y esto no es un problema partidista. Les ruego a todos los grupos que se despojen de las siglas y que piensen en ortegano. Tenemos que crear algo que empiece a dar la voz de alarma, que empiece a unificar los distintos ayuntamientos de los alrededores, de la manera que sea. Tenemos que poner en conocimiento de todo el mundo que Ortigueira está abandonada y que no puede seguir así y que estamos dispuestos a llegar a donde haga falta, más allá de partidismos, para que se nos empiece a hacer caso. Repito, es una carrera de fondo y los que aguantan son los que llegan hasta el final. Si estamos todos juntos en esto, y me parece que todos deberíamos estar juntos en esto, podemos empezar a poner el foco. Señores, aquí no estamos contentos. Señor presidente de la Xunta, señor presidente de la Diputación, señor presidente del Gobierno, Ortigueira está hasta las narices de que se la ningunee. Y Ortigueira está dispuesta a dejar de callar. Si lo promovemos nosotros, estupendo. Si lo promueve el señor alcalde, estupendo. Lo promovemos entre todos juntos. Vamos a hacer algo por fin. Y a base de insistir, a algún sitio hemos de llegar, eso seguro. Lo que tengo muy claro es que si no hacemos nada, seguiremos igual otros 10, 12, 15 o 20 años. Empecemos por algo. Esto realmente es una declaración de intenciones. Estamos dispuestos a hacer lo que haga falta y estamos dispuestos a no callar. Lo estamos. Luis, es que es así. Es una declaración de intenciones. ¿Sí? No podemos, aunque en el texto, y yo doy la palabra al señor secretario antes de falar aquí, porque nosotros, explico, non podemos crear ese órgano, pero sí podemos, como declaración de intenciones, facer eso sí, pero voy a dar la palabra de que nos lo explique jurídicamente. Esto es una pena. Solo quiero aclarar que, tal y como viene en la propuesta, lo que se está proponiendo es crear un órgano
un órgano administrativo para fiscalizar una infraestructura que evidentemente excede del ámbito municipal. Por lo tanto, lo máximo que se puede hacer es una moción de carácter político, pero no puede desplegar eficacia administrativa, al menos desde mi punto de vista. Claro. Bueno, esto quiere decir que, claro, tal como levamos a expresión de que é seguro, bueno, que a voluntad de todos é que mesmo actúa, que os líderes de desarrollo de comunicacións como merece, ¿no? E todos temos que poñer todo eso en valor. Pero, claro, temos que respetar, por outra parte, a parte xurídica para darle unha forma. Se nosotros pudiéramos, se fora posible, facer ese órgano supramunicipal de control, de seguimiento desa comisión, Que xa existe, claro. sí, pero faríamola, pero jurídicamente non vamos a poder facer. Entón, o fondo de todo eso, pola nosa parte, por lo menos pola parte do goberno, estamos, queremos chegar a eso que queres ti. Eso que proposta a nosotros parece-nos ben. Isabel vai ter ahora a palabra, Valentín despois, e les dirán o que lles parece. O problema é dar esa forma a ese órgano. Ese é o gran problema. Por lo tanto, non se pode votar. Bueno, non se pode votar, Pero bueno, poden presentar a moción o seu grupo cando no outro pleno, pero entonces, xa que estamos aproveitando falar da VAC, o sí que le podemos exixir a vostede, como representante de alcaldes do Ortegal, é que... Bueno, alcaldes do Ortegal, vale, bien, é igual. O que sí que existe xa unha comisión, certo, non? De alcaldes, aí está o Vicedo, aí está Mañón, aquí está Ortigueira, Cerdido, Viveiro seguramente, bueno, quedo algún, é dicir, que é de moitos, San Saturnino, do Bloque, é dicir, que hai moitos colores políticos. O que me parece raro é que isto falouse en comisión informativa, é normal que a Xunta non invirta aquí. Se desde o 2 de marzo do 2018 non se falou, nin se reuniu naide, xa me dirán ustedes como a Xunta é a última nota de prensa. Pareceme raro que se reuniran ou se conseguiran algo non saliría bombo e platillo. De feito, as súas palabras foron que saliu satisfeito da reunión. Todo o contrario que dixo o señor compañeiro seu de cariño, que seguimos no limbo temporal. Que casualidade, pero bueno, o mellor non estuveron na mesma reunión, eu non entendo. Tamén é verdad que as noticias de prensa está da Voz de Galicia. Hailles que dar a credibilidade que se lles teñen que dar. Quero dicir eu con isto, que a Xunta non vai invertir un céntimo se non hai de protesta. E se a comisión está aí, e se falamos do ano 2018, e naide se molestou en dicirlle, mira, en protestar, en manifestarse, en salir notas de prensa, non che vai traer, está clarísimo que non vai invertir aquí porque habrá outros alcaldes que faigan moita máis presión que se está facendo. Non sei, é unha opinión miña. É que, vamos a ver, Isabel, eu creo que estás cambiando a forma ou o punto, pero bueno. Non, se xa existe, como este non se pode aprobar, e xa existe un, bueno, pois utilicemos o que hai. Vale, bueno, pero eu creo que estamos quitándolle a importancia. Entón, xa son moitas horas e eu estou... O punto e o que pretende en este caso Luis Pito, primeiro, vamos a ver. Son cousas distintas. Eu son o alcalde de Ortigueira, como a min, Partido Socialista. Está Alfonso Mañón, está Suso Vicedo, Partido Popular, está... Espera, por favor, non me interrumpas. Está Panto en Brás en Somos Partido Popular, estamos todos. E San Saturnino, Bloque Nacionalista Galego, Moche Bloque Nacionalista Galego, non somos... Eu podes considerar que o mellor eu non faigo os meus deberes, pero non é iso. Nosotros pasamos de ter unha información da Xunta de Galicia, da conselleira, explicounos cal era a situación que no momento estaba, adquiriron os seus compromisos de o que se iba a poder facer, e seguro que houve alguna novedade máis que agora mesmo aquí na teño, porque non son o que
o que está ao frente desa comisión, pedirei esa información e pasarei ya, primeiro de nada, ou xuntarémonos todos os portavoces, e sobre a mesa miremos a ver como foi avanzando esos puntos. Porque ves aí no periódico que porque eu teño que opinar o mismo que o alcalde de Cariño, eu teño a miña opinión, o alcalde de Cariño ten a súa. A opinión miña nese momento, que eu acordame perfectamente desa nota de prensa, que foi que eu non son contrario a todo e non digo non porque non. Digo que agora na carretera de Ferrol, había un proxecto onde se iba a facer unha serie de modificacións de curvas, unhos carriles tal, e eu o que dixe nese momento a periodista, acórdame perfectamente, que pa min o que veña benvido está. E a maiores que non deixamos de exigir cousas novas. Foi o que dixen. O de Cariño dixo pois que era un parche, que é a súa opinión, Suso Novicedo dirá o seu, pero eu digo o que a mí me parece. Digo que se nos corrigen 11 curvas ou non sei cantas son de aquí a Ferrol, nosotros algo ganamos. E a maiores pediremos o resto. A Xunta é Partido Popular, eu son Partido Socialista, pero está avanzando en algo, facendo algo. Eu non podo dicir que non a todo o que se fai. Do 2018 pediremos a ver os cambios que houve últimamente, se non lles pasaron a Valentín desde o Partido Popular, que creo que algo ten, e que os explique el, que non teño problema, e nosotros seguimos insistindo en eso. Pero anótese o periódico, claro, che. Foi por eso, nada máis. E despois, outro tema, que eso queda claro. Outro tema é a declaración de Luís. Convertímola en declaración institucional, onde non leva votación, e non podemos crear ese órgano, esa comisión e tal, é o que tedes que pensar ou ir pensando cada un, sí ou non. Por parte nosa, eu creo, os meus compañeros de goberno, máis eu, creemos que merece unha declaración institucional de todos. Despois cada un votará despois o que queredes. Eso non nos compromete a nada. Simplemente unha declaración de intención política que queremos que a Ortigueira lle den o que lle corresponde. A iniciativa de primeira Ortigueira. É iso? Vale, queres explicar? Sí. Vale, se tens novedades sobre o tema da VAC, que seguro que son frescas, pois vale. Primeiro, que existe unha comisión. Vostede sabe que é así, porque vostede é membro. E primeiro que hai que vir cos deberes feitos. Señor Luís, non se pode vir aquí a presentar puntos para que logo pasen estas cousas. E iso o fai vostede porque é demagoxia, já o dixen outro día, barato. E teño que aplaudir ao señor alcalde porque está falando, porque está falando o que é verdade. E lle teño que dicir tamén varias cousas. Mire, se de todos os que estamos aquí, dos 13, alguén ten responsabilidade sobre que a Transcantábrica no seu momento fora por Villar, que estaba vostede en grupos de goberno con distintos alcaldes que votaron e aplaudía vostede cas orellas porque pasara por ali e non dixo nada, nin o vin metedo, nin facendo ningún tipo de encadenamiento para que non pasara. Foi vostede. Estou falando por favor, señor. Luís, é importante. Despois, como por non intervín cando falou vostede. Pero a mí me parece que hai que ter a cara de cemento armado para vir aquí a dicir isto. Vostede, digo, se fora outra persona, pois podía valer. Pero que vostede estaba no grupo de goberno que permiteu aquelo. E que me fale agora de todo isto, a mí que cree que me parece? Pois me parece mal. Mal, porque é demagoxia. Pero barato, porque eso, o que estaba dicindo, que ainda encima lle sale desta maneira, porque non o prepara as cousas e lle salen así, pois que quere que lle diga? Mire, lle vou decir como está o tema, porque xa existe a comisión, se vostede pois se informara, pois tería estes datos, pero non os ten. Mire, a señora Isabel Rego pois traía que sí que existe a comisión e sí que tiña datos sobre estes particulares. Mire como está da última reunión. Isto me pasou Etel Vázquez, da señora conselleira, hoxe pola mañá. A Xunta de Galicia ten actualmente en marcha 2 proxectos para avanzar, corríxame, señor alcalde, na execución das vías de alta prestación da Costa Norte. Hai que ter en conta que é unha vía de altas prestacións de 80 km, fala usted que non vai a nada, pero iso hai un proxecto, sabe vostede como son os proxectos? Pois claro, se enganchan e van a chegar a fines, non? Entón, se empezan, claro, unha carretera non se pode empezar da nada, se empeza por algún sitio, e de alguna maneira, e por algo. Bien, eu vou explicar por qué. 80 km e 600 millóns de euros. 600 millóns de euros.
Se vostede houbera protestado, mellor Trascantabre, que xa viría por aquí, xa non teríamos isto. Pero estamos falando de que, claro, ahora hai que, como dice vostede, poñerle un parche, non sei que dice, que vai ser vostede o altavoz de non sei que historia. Bueno, unha cousa que é de locos, non? O goberno galego, nos peores anos que se falou neso, fixo a variante de Ortigueira, 50 millóns de euros, e tamén a de Celeiro San Cibrao, polo mismo importe, 50 millóns. Hai que avanzar de forma racional, se dixo naquela comisión, é responsable cos servicios, cos recursos públicos, e por iso a Xunta de Galicia acordou cos concellos, aos que dá servicio, que esta vía ten unha serie de treitos prioritarios que se votaron de acordo, entre todos. De acordo? Entonces, de acordo con esto, se dice que se vai a empezar na provincia da Coruña no treito de San Sadurniño. E o votaron todos, socialistas, como dixo o señor alcalde, do BNG, do PP, todos. De acordo, hai que poñer as cousas como son. E tamén, despois de San Sadurniño, se empezará na variante de Viveiro, o seguinte tramo da VAC. Despois, dice, paralelamente, hai outras iniciativas, que é ao que o señor alcalde facía relación, que é a AC 862, que fai pouco tempo saleu na prensa, o que pasa que vostedes non queren ler, ou leen o que vostedes queren. Que eso dice que desde San Sadurniño a Pontemera vai haber, como dixo o alcalde antes, pois vai haber unha serie de acometidas por valor de 10 millóns de euros, non son 3. Nin unha curva que dixo vostede, non sei que historia e tal. Benvida sea. E despois tamén se acordou neso falar co goberno do Estado e traballar na autovía da Mariña para que desde Ortigueira poidamos salir por esa zona máis rápido. Claro, como vostede dixo antes, tamén é certo, isto non é para facer en 3 días. Pero se vostede se houbera oposto no seu momento a que fora a Trascantábrica por Vilamba, pois ao mellor ahora, pois teríamos outros recursos. Eu naquele entonces, pois seguramente non estaba disposible porque era un rapaz. Claro, pero vostede xa estaba en temas de goberno. Por que non supuxo vostede? Por que non dixo, eu hasta aquí chego, isto é un latrocinio para Ortigueira? Porque falaba vostede, os orteganos, non sei que historia. Eso non vale, señorita. E eu teño que volver a decir porque el pasado, como dice vostede, hai que mirar al futuro, sí, pero el pasado nos dice de onde venimos. Nos dice de onde venimos. E non podemos vir ahora como adalices de que vamos a traer para Ortigueira muchos recursos e tal. E yo, perdóneme, porque le tengo aprecio, pero se lo tengo que decir. Se lo tengo que decir. Muchas gracias, señora. Luis, no, espera. Bueno, espera, vamos a cerrar a ronda e despois, como tedes alusións, non? Ou non? Aparte, tens que acabar tú. Vale, bien. Eu, de verdade, que creo que eu a veces non escoito se hai moito ruido, pero na comisión informativa non debemos descuidar. Eu non sei en que momento isto se converteu nunha comisión, en serio, non sei, porque na comisión informativa falamos de facer, ao mellor estou equivocada, un grupo de traballo. Y Marisa, pobreña, le estaba recriminando porque le estaba explicando cómo tenía que hacer las cosas y no le salía de la nariz porque no coincidía. A comisión tiña un problema que acaba de expoñer o secretario. Se le dijo. Falamos de facer un grupo de traballo. Eu sí creo que hai que demandar esa infraestructura e cantas infraestructuras... Todos estamos de acordo. Bueno, pero... A ver, espera. Perdón. Eu sí que o creo. Me parecía que un grupo de traballo que ademais, se queremos incorporar a outros concellos, as asociacións de Ortigueira, a xente de Ortigueira, os colectivos de Ortigueira, se queremos incorporar nesa reivindicación, pois ten que ser a través do grupo de traballo ou de outro tipo de medio, de asociación, do que sea, pero non nunha comisión do pleno de... Bueno, pero aquí estamos, con comisión. Ningún problema, eu recordo perfectamente cando se levou a Trascantábrica por alá e houve xente que se manifestou, se reivindicou, non foi posible, había decisión política tomada e se levaron a Trascantábrica por alá. E agora nos dicen que respecto a VAC van a avanzar polos extremos. Claro, a Figueira como queda no medio somos o queixo dos ángeles. E sospeito que aquí a vía de alta capacidade non vai a chegar. Porque a propia Xunta de Galicia, e eu non digo que non se faga o grupo de traballo, a propia Xunta de Galicia reconoce como irrealizable o proxecto.
porque supón 600 millóns de euros para sacar do illamento, donde eles nos meteron a unha comarca que nin ten población que lle compense, porque eles contan a población en términos de votos, nin económicamente é importante, porque como non temos nada, non temos empresas, non temos nada, así que me parece que, claro, Valentín, falaba vostede de San Sadurniño, avanzar polo extremo de San Sadurniño. Non, falei eu leí... No, o que dice, bueno, pois dice a conselleira que... Dice a conselleira que estaba na comisión esta, onde están Exacto, todos os alcaldes, o extremo de San Sadurniño, xa non sei o que digo. Pero todavía, fíjese en que fase está licitando, na primeira fase para expropiar as 395 fincas que teñen que expropiar e que só saben o coste, que lles vai a supoñer 5 millóns de euros. Eu non sei se vou a ver a chegada da vía de alta capacidade ao Figueira, pero sospeito... Esperemos que sí. No. Gente que votaba en contra. Sospeito que viniera. No, que igual non lo ves, porque hubo gente que se movió para que non la vieras. Bueno, eu creo que o grupo de traballo, sí, non só para incidir en eso, cando incidir na comisión, ademais, non só había de alta capacidade, porque na falta de comunicación deste Concello debemos darlle resposta a vostedes o decían antes respecto a outras cousas, verdad? Pois eu ratifico inmediatas, necesidades inmediatas da xente. Poñei o outro día un exemplo, cando uns pais mandan o seu fillo a estudiar a Ferrol, ten que quedarse a dormir en Ferrol porque non ten tren nin autobús para ir e vir. Aí temos que de mal, eso é do goberno do Estado, do tren. Pero que me dá igual de quen Digo sea, eu. porque eu son concelleira do Concello de Ortigueira e frente ao goberno do Partido Socialista Central ou da Xunta, de momento está facendo peor o PP, No, claro. ou frente ao PP da Xunta de Galicia, vou a defender os intereses dos veciños e veciñas de Ortigueira. O teño clarísimo. Entonces, eu non sei en que momento este embrollo de comisión, bueno, pois non sei se xa ao final temos que votar ou... Aclaro o tema, vamos a ver. Eu que quería era que, vamos a ver, a intención está aí, é unha persona forma parte da corporación e se lle admite, e punto. Non pasa nada, non é unha vergonza para nada, nin facer, se queremos facer declaración institucional, facemos a declaración institucional, se queremos retirala, e non o estou impoñendo, simplemente se optamos de retirar este punto e leválo ao seguinte pleno como declaración institucional, facémolo. Si primeiro Ortigueira Luís o quere meter el solo como moción, tamén ya admitimos, o noso voto vai meter a favor tamén da moción, pero claro, respetando a parte jurídica, que non podemos crear en Ortigueira un grupo supramunicipal de eso. Eso é o que temos que facer, e que, eu non sei, se se vai facer a VAC, se non se vai facer a VAC, temos que peleala. A Auridíquela que na vai a ver, pois eu non o sei. Eu creo que temos que seguir loitando, se non é por Moeche, pois que sea polas Pontes, pero seguir peleando. O acceso ao corredor en San Saturnino, pois está ben. E as curvas que van a corregir, están ben. A mí, eu, a nivel personal, non sei se os meus compañeros de gobierno están de acordo comigo, non teñen por que estar en todo. E o que se faiga, para mí é positivo. E o que podemos reclamar que nos faigan maiores, millor. Xa está. 10 millóns de euros? Pois son 10 millóns. Aí estaremos todos. Que tamén digo, 10 millóns de euros en obra dese tipo non é moito, é moi pouquiño. Hai que pedir que nos faigan máis inversión aquí. Nosotros, pola nosa parte, cas nosas siglas, vosotros cas vosas, e xa está. Queredes que, Luís, dadme permiso a que retire, o máis fácil, a que me retire o punto e o levamos ao seguinte pleno de outra forma? Non. Diríamos que non queres, non? Non, pero xa non meto a votación. Non queres facer así? Pues no. E como hai que facerlo? Se tiene que votar la retirada del asunto. Bueno. Si el ponente se niega, se tiene que votar la retirada según el alcalde solicita la retirada. E se non? Puedo intervenir yo. E se non... Se vota la retirada del punto. Non me queda moita opción. Dis, Luís. Al señor Gallín no lo voy a contestar porque no me merece la pena.
puedes contestarle. Es un poco curioso que utilicen de una manera torticera un artificio legular para denostar el interés por hacer algo que nos parece de recibo. Protestar, poner la voz, exigir que nos metan en el mundo de las comunicaciones no es demagogia, es un derecho. Pero lo demás me parece, no sé qué me parece. Bien, de todas formas, de una u otra manera, Primeiro Ortigueira va a entablar o a realizar la formación de una plataforma, o llamen ustedes como quieran. Vamos a intentar, ya que ustedes no quieren participar, vamos a intentar ser la voz de lo que creemos que debe de ser, que un pueblo más o menos unido intente conseguir lo que en justicia se merece. Espero y deseo que dentro de 3, 4 o 5 meses, cuando vengan las elecciones, en este caso de la Xunta, no venga alguien por aquí presentando la misma historia y quedan ustedes absolutamente retratados. Primero Ortigueira presenta una moción. En la moción se pide, primero, crear un grupo de trabajo, una comisión de seguimiento, llamen ustedes como les dé la gana, para empezar a funcionar en pro de que Ortigueira tenga, de alguna manera, una voz protestando porque aquí se nos tiene ninguneados. Esa es la propuesta, esa es la moción y no la retiro. Voten ustedes lo que quieran, eso es lo que hay. Bueno, eu teño que ser o alcalde de todos. Entonces, como alcalde, como presidente do pleno, e dentro das miñas obligacións, se o secretario me dice que esta parte que pretendemos aprobar agora, que é ilegal, a min o que nos pode traer problemas que non podemos crear ese órgano supermunicipal e me advirte, eu non vos podo meter a todos nunha situación dese tipo. Entonces, ante todo, teño que defender a corporación, Luís. Eu non quero votar en contra, teño dos opcións. Votar en contra deste punto, os meus compañeiros temolas tamén, se queremos, e non, porque votamos en contra, eu prefiero votar a retirada. Eu non sei que opinades vosotros. Fue lo que se habló en la comisión. Prefiero votar a retirada. Le hicimos la salida, se lo dijo Monti, hacer una plataforma. Se explicó que no podía hacer lo que quería él. Pero da igual. Quiso traerlo aquí. Eu non creo que che parezca mal, porque se che parece mal, prefiero votar a retirada e non votar en contra a algo do que estou de acordo. Entendiche o tema, non? Yo no retiro el punto. Ustedes están en su derecho, no me parece ni bien ni mal. Cada uno es consecuente. Como gobierno. Pero no se podía hacer la declaración institucional. No, porque está dentro do... Lo hizo mal. Se lo explicó Luisa. Sí, bueno, dime ya que hai unha solución. Convertir este punto en moción de urgencia e metela dentro do apartado de moción de urgencia, si queres. Mira lo que hay que hacer. Porque no atendiste a lo que se te dijo en la comisión. Es que tiene que ser. Pero hombre, estamos así ya una hora. Es decir, si esto non salira outro día na comisión, pues non digo nada, pero que se yo digo, a técnico yo dixo que non podes traer ese punto. Eso fai unha plataforma, fai como ves. Te dio Monti la salida. Monti, mira si estamos a favor de eso. Pero escoita, vamos a ver. Eu digo que aquí respétase a decisión de todo o mundo. Ahora temos que facer de corporación e eu de alcalde, non? Entonces, vamos a facer a votación para a retirada deste punto do orden do día, que é o que teño que facer. Votos a favor da retirada? Vale. Votos en contra da retirada? 1. Abstenciones? 1. Vale. Bueno, agora, este quedou, pois eso, retirado, pero non estamos en contra do fondo. Ahora o siguiente... No, claro. Las dos cosas no pueden ser. Sí que pode ser. Sí que pode ser, quero deixar claro que creo que fostes capaces de entenderlo ben. Nosotros estamos a favor de retirar este punto e non convertir o punto nunha legalidade pleno e estamos a favor de que se traballe no sentido de mellorar as condicións do artigo, non só a VAC, o que dixo antes a Pedro, que eso foi o que fácil de conseguir eso. pero bueno, cada un ten o seu voto, podes votar o que digas. Siguiente punto, logo, moción de urgencia. Luís, queres ver este punto como moción de urgencia? No. Tens algunha moción de urgencia aos outros grupos? No. Vale. Bueno, siguiente punto. É as resolucións da alcaldía adoptadas desde a última sesión ordinaria. Tedes conta de todas as resolucións da alcaldía? No.
Ben, seguinte punto, robos e preguntas. Podes facer robos, preguntas, decide se é robo ou preguntas. Vale. Sí. Tens unhas preguntas a responder, non? Ou como vas a empezar? Sí. Sí, vale. Podes responderlas. Pero respondemos no siguiente pleno. Vale. Queres responderlas no... Como, non sei se estás. Si estás aí, respondes. Pero que teño as preguntas ou as respostas? As respostas de Luís. As respostas que meteu Luís por escrito debemos de responder agora. Si non sei se estás aí. A ver, vamos a ver, temos aquí, sí, temos aquí, eu teño as aquí, non sei. O que pasa é que técnicamente entendimos que meternos por escrito, pues, 24 horas antes do pleno, entendimos que tiñamos que contestalas no siguiente pleno, non en este pleno. Bueno, entón xa sabes que pasa. Eso ya es cuestión de... A non ser que Luís se dé igual e lle responda no siguiente pleno. Hombre, hay cuestiones que si se respondieran ahora, pues sería bastante mejor, pero en fin, seguramente el más versado en leyes del... Sí, vamos a ver. Auri, non pasa nada. No, que respondemos en este pleno, que cada... A ver, enuncio las preguntas. Perdón. Enuncio las preguntas y las que pueda las contesta ya y las que no me las contestáis para el siguiente. No, renuncias a las preguntas, te las contestamos todos en el siguiente. ¿Hay algo? No, a ver, la potestad es vuestra. Podéis contestarlas, aunque yo las haya hecho, ya es triste que... Aunque yo haya hecho las preguntas por escrito, la potestad es vuestra, según el reglamento, podéis contestarlas ahora o después. Da igual. O sea, es vuestra potestad. Mira, eu entendí perfectamente algo. Prefiero mirar técnicamente e contestarche ben. Hago las preguntas entonces. Sí, espera, pero vamos por orden. ¿Qué esperamos? ¿Preguntas o ruegos? O que queres? Dices en rogo a pregunta. Perdón, as preguntas xa as temos, porque as presentou por escrito. Vale, ben. Habíamos decidido presentarlas por escrito no siguiente, Vale, bueno, xa ou está. oralmente no siguiente pleno. Auri, porque eu non é tan Auri. difícil de comprender. Está claro. Isabel. ¿Me toca? Sí. Me tocan Ruego, ruegos, preguntas. preguntas. Bueno. Bueno, eu sigo tendo as mesmas preguntas que ano tras ano xa me levan sin contestar, entonces quero saber como está a situación do Concelter, se se fixo algún tipo de inspección, se que se fixo, se se falou ca empresa, se recuperou parte dos cartos, se cumplen ca subvención que se deu de 300.000 euros ou de 250.000, xa non me acordo, ese tema. Outra punto número 2, como non se me vai acordar e non me vai ler a acta na que xa fixen referencia á Virxen do Carmen, gustaríame saber de que trámite se fixeron desde o anterior pleno ou xa mismo desde que se advirte da situación na que está tendo a axuda a domicilio, se se fixo algún tipo de xestión. E digo algún tipo de xestión algo máis que abrir o expediente, tanto de Virxen do Carmen como da empresa de viraxes. Quero saber en que punto está o saneamento do río do Valeo. Vaise perder. E ao mesmo tempo o de Senra. Para cando van comenzar co inicio do Plan Xeral de Ordenación? Levámoslo dito reiterado en numerosos plenos. Se se puxeron en contacto ca empresa adxudicataria no seu momento no anterior goberno, e se se reclamou parte de eses cartos que xa cobrou. Para cando as ordenanzas que estaban pendentes dos inmuebles en desuso? No pleno do 6 do 3 díxome que só faltaba sacalas, non sei a donde. Despois, outras ordenanzas que a limpeza das heces dos cas, que tampouco, dos animales, que tampouco se fixo absolutamente nada. Con motivo da implantación do control horario, gustaríame saber como se controla o horario e se xa funcionan as máquinas que foran postas para elas. Cando se van conceder as axudas aos deportistas? No pleno, no último, estaban pendientes de tramitación. Primeiro estaban pendientes do técnico, despois de intervención.
que xa non sei. Dixenlle que lle iba a reiterar esta pregunta hasta que me deran unha resposta. Se iniciaron tamén os trámites de contratación dos socorristas de cara ao verán do 2020. Estou pendiente de que me faira entrega o anterior portavoz, agora supoño que mo terá que facer a señora Vázquez, da documento de firmas dos veciños para aquela ampliación daquel famoso camiño en San Claudio, de Forca a Sisto, no que me decían que non tiña ningún tipo de reclamación. Díxenlles no momento en que se meteu a reclamación do veciño, a hora e o día. Seguimos no mismo. Para cando se empezarán as obras da depuradora de Espasante? No último pleno dixo que as pezas viñan de fora. Non lle vou dicir nada máis porque como vai a reiterar e nos vai seguir, pero vou no felicitar. Bueno, digamos unha cousa. Eu quero que todos faigades as vosas preguntas. Entonces, o pleno finaliza por lei, ás 00. Entonces, se somos un pouco ágiles, damos... A mí que dúas nada máis. É dicir, eu felicitalo polos tapetes das pistas do pádel, que me gustaría saber de que consignación de partida presupuestaria sacou e que esperemos que non volver a ver os usuarios xa que pagan limpándoas. E tamén vou felicitar porque parece ser que nos estamos adiantando en algo, porque eu estou vendo as luces supoño que serán de Navidad, as que estaban polas calles. E entonces que por fin vamos enter, porque ainda baixando a Alameda ainda están as arcadas para a vida e convenzo de que estarán empezando xa a instalación. E despois eu en ruegos solo teño que por favor, que firmen os convenios de colaboración con distintas asociacións, entidades, tales como Aspromor, Club de Fútbol, Club de Lousa, Coro de Espasante, infinidades de asociacións que están esperando a que se les pague. Rogo tamén que día unha volta por todas as pistas do Concello de Ortigueira. Son penosas, todas as pistas. Están nunha situación prácticamente intransitable. E non... Deixalles 5 minutos a cada un. Sí, xa. Solo, xa yo digo a cao, pero xa yo digo en petit comité, que as pancartas de Couzadoiro xa se acabou e xa se podemos quitar e hai vento e entonces vanse... Non é un ruego. Xa yo digo é... Ya está, ya acabé. Ya acabé. Por mor de agilidad, reducir la pregunta a lo que la pregunta en sí, porque ya está por escrito. Pero de todas formas, déjeme decirle, señor alcalde, como seguro que el señor Valentín, que está más preparado que yo, se lo sabe de memoria, en el artículo 87 del ROF con respecto al Pleno, le garantiza que a día de hoy, en la fecha actual, no es imprescindible acabar a las 12. Puede usted decidir si termina el Pleno. No decido yo. Sí, perdón. Lo decide el señor alcalde porque el ROF le da la potestad. Perdón, con todos mis respetos. El señor secretario no forma parte del Pleno, porque no es una persona electa, que diga él si miento, ¿vale? La potestad es del señor alcalde, que es el que puede decidir si lo dilata más allá, porque tiene la potestad de levantar lo que considere. Por lo tanto, gracias por la aseveración, pero el señor Valentín también lo sabía, seguro. Por lo tanto, no es necesario... Y yo apurándome. Por lo tanto, si usted lo considera pertinente, se puede prolongar. Lo que no puede hacer es transmitir un punto para otra sesión. Tendría que retrasarlo para otro pleno. Pero bueno, dicho esto, de todas formas, y porque ya vamos un poco hartos, voy a limitarme a hacer las preguntas en concreto sin las partes con yo os dije que sigo que me dice o señor secretario que o que pretendía era que todos tuviéramos un pouco de tempo para formular as preguntas. Bueno, pues ya le digo que no es cuestión de tiempo. Outra cosa. Le acaban de confirmar. Vale, primera pregunta. ¿Por qué no se ha realizado este año la carrera popular de agosto de Ortigueira? Esta carrera tenía gran aceptación incluso para foráneos y no deja de ser un atractivo. La ha organizado el Concello y este año no se ha realizado. Segunda pregunta, ¿cuáles son los pasos concretos para salir de una vez por todas del plan de ajuste? ¿Cuáles son los pasos concretos? Porque este plan de ajuste consideramos que es una lacra para todos, menos al parecer para la señora interventora. Tercera pregunta, ¿tienen ustedes algún plan para suplir la falta o el deterioro? Intento cortar y no me sale la cosa como es.
Sabemos que ha habido una jubilación en el servicio de limpieza de playas. La jubilación, pues bueno, por la razón que sea. ¿Tienen ustedes algún plan para sustituir esta falta y poder poner en marcha de una santa vez el servicio de limpieza de carreteras y demás? Cuarta, se ha hablado de la demarcación de costas, con la demarcación de costas para mejorar los accesos a las playas. ¿Quién asumirá la responsabilidad en caso de accidente con las pasarelas de las playas rotas? ¿Los accesos a las playas tienen algún viso de intentar renovarlas, mejorarlas, etcétera? Quinta pregunta. ¿Cuál es la situación, creo que ya lo ha comentado Isabel, cuál es la situación de la depuradora de Espasante a día de hoy? Porque ya nos han dicho que iba para agosto, estamos en septiembre, para julio, ya no me acuerdo. Por último, sexta, esta no estaba introducida, pero me la acaban de transmitir hace relativamente poco. Los desayunos que se daban a los niños en el CEIP, sin previo aviso y de forma repentina, al parecer, han sido suspendidos, avisando el lunes, cuando empezaban el miércoles, y la gente se ha quedado como traspuesta. Parece ser que está contratado el servicio, tienen ustedes problemas de contratar no sé qué, pero hombre, por lo menos avisen ustedes con tiempo, y por lo menos díganle a la gente cuándo podrán poder disponer de esto. Estas son mis preguntas, los ruegos luego. ¿Ruegos? No. Hablo tú. Ok. A ver si... O haz, Luis, haz los ruegos. ¿Hago los ruegos? Les ruego que contacten urgentemente con la Federación de Socorrismo y Salvamento de Galicia para comenzar los trámites necesarios para que el próximo año podamos prestar el servicio de socorrismo y salvamento en nuestras playas. Tengan en cuenta que los cursos se empiezan en enero. Las inscripciones se realizan en diciembre. Estamos en septiembre y algunos alcaldes ya se han puesto las pilas. Rogamos también que se cierre al tránsito la calle de la Alameda, por lo menos fines de semana y festivos, porque gente, bares, terrazas, tránsito, se puede circunvalar por el plan y consideremos que es un riesgo innecesario. Rogamos también que se afronte, que se retome el problema de la fauna salvaje. Se había empezado a hablar, pues retomen ustedes el tema, empecemos a hablar, participemos todos, démosle un conato de solución a este gran problema. No será fácil, pero si no empezamos de alguna manera... Es muy prioritaria la sustitución de las tuberías de fibrocemento. Eso es algo que debemos acometer con urgencia, son netamente perjudiciales para la salud, y un tramo importante es el que lleva la cometida de agua potable al CEIP de José María Laje. Me parece, les ruego que la tomen con la urgencia de vida, porque esto es muy prioritario. ¿Dónde tenemos el post? Como hemos dicho en comisión y repetido hoy hasta la saciedad, es fundamental que de una vez por todas se termine en este concello con la improvisación, aunque a ustedes les parezca que no. En cuanto a inversiones, subvenciones, etc., el ruego es, encarecidamente otra vez, que empecemos a desarrollar un programa, un sistema de premonición de las cosas, preveamos, aportemos, entremos todos en ello y a ver si conseguimos que esto funcione un poquito para adelante. Y por último, y no menos importante en absoluto, el tema de Aspromor. Yo les ruego, ya que no me han permitido meterlo por no sé qué tecnicismos, como punto importante del día, les ruego que este ayuntamiento de una santa vez, todos nosotros tomemos conciencia de que tenemos un problema con Aspromor, de que ponerlo en marcha es muy prioritario y de que simplemente decir no se puede o no se debe o hay un problema del otro no tiene que servir de excusa. Aspromor tiene una deuda, tendrá que pagar su deuda. Nosotros no vamos a pagar la deuda de Aspromor, pero sí podemos hacer todo lo posible para que puedan al menos cobrar los servicios que presten en tiempo, que puedan cobrar sus subvenciones en debido tiempo para que puedan utilizarlo económicamente. Podemos intentar buscarle o ayudarles en el tema de buscar financiaciones, ayudas, etc. Podemos revisar por enésima vez, y ya sé lo que me van a decir, el suelo de Aspromor, a ver si hay alguna manera, si podemos tener alguna posibilidad. El decir que no puede, no es posible, a mí no me vale. Vamos a intentar hacer algo de una vez, en esto por lo menos, y es un ruego que para mí es muy, muy importante. Y por último, le ruego, señor alcalde, que el grupo mixto tenga, y esto lo voy a repetir en todos los plenos, que tenga un espacio propio, un local aceitado. He terminado. Vale, gracias Luis. Una das promos, hoxe pola mañá se licitaron 15 plazas, 12 de discapacidade e 3 de gran discapacidade. Non se solucionan as cousas sin traballar e dicindo cousas así de calquera maneira, se solicitan e se traballan de unha maneira seria, non demagogia barata. Empezo polos ruegos.
solicito, rogo que a ver se podemos solucionar o tema da biblioteca, xa sei que van 40.000 euros e tal, porque hai unhas humedades terribles, non sei se veo vostede as fotos, son lamentables, hai nenos que teñen problemas asmáticos e demais, e as traballadoras pois, están ali, e máis os outros usuarios que van ali. Tamén me gustaría moito, e ademais é un tema que me gustaría porque sei que vostede está sensibilizado, que apoyara ao sector do camión que o está pasando mal ahora mismo nas Pontes. Botamos de menos na foto dos alcaldes da comarca, vostede terá a súa cousa e tal, pero están todos, están sufrindo, aquí hai camioneros, aquí hai empresas que están ali, que o están pasando mal, que seguramente terán a mellor que acometer despidos. Unha foto que sale no periódico dos alcaldes da comarca do norte e tal, na Voz de Galicia. Pero Madrid ou... No, nas Pontes. No, sí, estamos. No, digo usted. No. Non sei, Ese eu día digo non usted. podía ir. Vale, pero pregunto por usted. Pero outros alcaldes tamén... Que dé vostede o apoio ao sector do camión Xa, estamos dúas veces xa. Bien, pero quero dicir que eu nesa foto non vi, non sei se estaba ou non. Estaba acá en esa reunión. Vale, moi bien. Que intente solucionar, si pode ser, porque é un problema que nos dice moitísima xente, e seguramente vostedes tamén, que é o tema das pintadas. A ver se podemos, de alguna maneira, acometer isto, porque é en todas as parroquias. É dicir, agora xa é un mal endémico, o pueblo xa o vemos, pero as distintas parroquias tamén están xeas de pintadas e sería interesante que lle déramos algunha solución, porque o pueblo pues, non é o mellor. Estamos falando de propiedades privadas. Sí, pero de ver de que maneira podemos facer algo, menos. Me gustaría preguntas. No, pero me imagino que non lle guste a vostede que haxa pintadas. Non me gusta. Digo que xa o intentamos e igual. E que pasa? Non se pode. Deja el Aí tema. estou con o doutor Pita que non se pode e tal, pues, Non é que nos, en unha propiedade privada o É único que difícil. podemos exigir ao propietario que limpe. vale. É o caso do baixo frente a Galaricos, claro que é feísmo, claro que sí. Claro. A mí non me gusta tampouco, de feito, Non solamente de o pueblo, feito, as as parroquias que- tamén pasa. as que se corregiron non volveron a pintar, o cual agradezo. O mellor esta noite pintan, pero de entrada están limpias e a gusto. Nos gustaría tamén, como último ruego, que se pode facer algo cos inmuebles que están a punto de derrubo. Sabe vostede que en moitos sitios, incluso aquí do centro do pueblo, pues hai edificios que xa son un perigo real para a xente, para todo. Quero dicir que nosotros, como responsables, pois tamén temos que dar a solución de que maneira se pode solucionar, ou se quere vostede, pois é un tema difícil, eu non digo que non, pero que lle demos ou que miremos de facer algunha solución, porque iso está en un tema bastante complexo, non? As preguntas miñas son fáciles, que temos feito sobre o socorrismo e a vigilancia nas playas, que tamén lle interesa ao resto dos grupos de goberno, perdón, da oposición. Me gustaría saber tamén como están as axudas á natalidade, porque é algo que nos están demandando moitas veces, que non saben en que momento está, que non as cobrou parece ser que ninguén. Bueno, a ver en que como se fai isto e como lle explicamos á xente de que maneiras pode solicitar de unha forma adecuada para que logo disfruten, xa que as hai, que disfruten delas, de todos os que así pues, reúnen as condicións, non? E me gustaría saber por que saca vostede este bando das terrazas poder dese tema. É dicir, aquí o que vai a generar, e eu creo que xa hai un lío bastante importante na hostelería do pueblo, con este dito, e sobre todo no último párrafo que dice: transcurrido dicho plazo, da vostede aquí unha tal, el ayuntamiento adoptará las medidas sancionadoras pertinentes contra todos aquellos... Non sei, parece como que é unha especie de amenaza velada, porque vostede leva 4 anos e isto saca ontes. Es decir, as terrazas que cambiaron, se fixeron cosas distintas, non. Entón, que motivou a isto? Porque seguramente que ten unha razón, seguramente me pode explicar, seguramente, ahora non se dá o tempo e tal, pero terá vostede unha razón, e nos gustaría saber por que o saca neste momento e tal, sabe vostede que hai bastante run na calle, verdad? E por último sería por que non funciona correctamente, non sabemos tampouco, o parque acuático da Alameda. Porque hai moitas nais que nos dicen: oye, coño, que isto non funciona, e o está funcionando non sei que días, e outros días non, e non sabemos por qué, e que é o que pasa, e tal. Entón nos gustaría saber, para poder dar unha explicación de que é o que sucede, se hai algún problema técnico, ou o que sea, non? Moitas gracias, señor alcalde. Gracias a todos vosotros.
eu creo que é o pleno máis largo que tuvemos no mandato anterior en este mandato, 4 horas, non? Levamos 16 puntos Teño para facer unha bufanda. de que salieron adiante, Non votamos nada en contra. bueno, que salieron adiante cousas moi importantes para os veciños, para todos. Hoxe demos unha mostra exemplar do que é unha corporación municipal, o cal non fomos capaces nunca, e hoxe sí. E nada, agradecervos esa vosa colaboración, responderás a todas as preguntas e máis que teñades. E nada máis, gracias a todo o público que estes aí vendo, que para nosotros é importante, para todos. E como vedes, pois entre todos vamos a facer máis cousas e máis importantes. Levantamos a sesión. Leva 3 horas de pé, claro. Ganaxe un salario.